boas tardes. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do 28 de setembro de 2023. Vamos a pasar xa directamente ao punto 1. Bueno, pois vamos a pasar ao punto 1 da orde do día, que é proposta da alcaldía relativa ao nomeamento de suplente do GALP. Bueno, vou a dar a palabra ao portavoz do goberno, Xosé Lois. Ben, boas tardes. Pois sí, efectivamente é para nomearme a min mesmo como suplente do alcalde, pois porque habitualmente vou a procurar ir eu ás reunións do GALP, do cal son tesoureiro desde fai xa algúns anos, e simplemente para evitar o trámite de ter que facer unha resolución da alcaldía nomeándome como suplente cada vez. Isto é algo que fan a maior parte das organizacións que forman parte do GALP, do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro, e pensamos que o máis operativo que xa quede así establecido. No caso que non puderamos ir ningún dos dous, pois sí que habría que facer unha resolución nomeando a unha terceira persoa. Alguén quer intervir? Vamos, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobados por 7 votos a favor. Pasamos ao punto 2, que é proposta da alcaldía relativa ao respeto institucional. Bueno, isto é debido a que estes días pasados hubo dúas visitas en concreto de dúas concelleiras diferentes do goberno da Xunta, e bueno, non se puxeron en contacto co concello nin co alcalde, non? Entonces, bueno, consideramos que é unha falta de respeto redactamos un documento ao respecto. Vai a defender a postura do goberno a concelleira Rosana do BNG. Ola, boa tarde a todos e a todas. Bueno, esta proposta efectivamente ben motivada porque, desde que os gobernos municipais, cando menos os deste partido xudicial se constituíron, houbo aquí no noso concello en particular xa varias visitas de conselleiros e conselleiras que non ni informaron, nin comunicaron, nin convidaron os representantes municipais, nomeadamente ao máximo representante municipal, que é o alcalde do concello, non? Entón, este goberno entende que a lealdade institucional debe existir en todos os casos, independientemente de quen sexa o conselleiro ou conselleira que veña a visitarnos, debe existir en todos os casos, e nós así, cando menos, é como estamos actuando, non? De feito, en este pouco tempo que vai de mandato, fixemos visitas a outras institucións, e a nosa intención no futuro é precisamente que ese respeto institucional entre administracións, xa digo, independentemente da cor política de cada institución, pois se manteña. Entendemos que é o lóxico, e esta proposta ven precisamente motivada por iso. Nos creemos que é bon que a Xunta de Galiza, neste caso os membros do goberno galego, coñezan que no Concello da Pobra do Caramiñal existe a día de hoxe un malestar precisamente por estas actuacións que nos consideramos falta de respeto institucional, e polo tanto propoñemos que se lle traslade, e tamén queremos que se lles solicite, e esta é a proposta, precisamente aos seus representantes esa consideración e respeto institucional que, por certo, a Xunta tamén suele pedir para sí a respeito de outras administracións.
E esta é basicamente o que propoñemos, no? Digamos que desde este primeiro pleno ordinario deixar claro que estas actitudes entre administracións non nos parecen correctas e que é bon que se corrixen. Ten a palabra Eloi de Vic. Ben, boas noites a todos. Ben, vou votar a favor. Me parece, bueno, unha proposta normal que, bueno, polo menos cando nos visita algún concelleiro ou un político de outra administración, pois, bueno, polo menos que se avise ao alcalde, pasa así en todos os sitios. Eu que traballo en Lugo, outro día estuvo un representante do goberno, e ali había tanto xente da Diputación, do goberno galego e do propio concello, por lo tanto me parece o máis normal e axeitado, e vou votar a favor. Ten a palabra Patricia do PSOE. Boas tardes, pois eu igualmente non vamos a votar a favor porque creemos que o respeto pois ten que estar por encima de todo e dos partidos políticos, non cando menos, e así nos o facemos con outras institucións. Como ben dixo a concelleira, eu estuve reunida con conselleiros esta semana e con total respeto e normalidade como debe de ser nunha democracia como a que vivimos, e nós vamos a votar a favor. Ten a palabra Xosé Lois, denos pobre. Ben, pois nós evidentemente tamén estamos a favor, unha proposta que, ainda que foi redactada por Rosana, pois estamos todos de acordo, o propio alcalde pois tamén o está, e nos pobra tamén, e eu como ex-alcalde pois tamén teño vivido situacións semellantes. Eu creo que a veces non se ten avisado e outras veces avisan con moi pouca antelación, que ten obriga a modificar a senda de maneira importante. Son visitas a veces moi importantes para o Concello, e a visión do goberno, que está nese caso representado por o alcalde, pois é imprescindible, que mellor coñece todos pois os temas, os asuntos relacionados con o noso Concello, pois normalmente suele ser o alcalde, alcaldesa, o concelleiro ou concelleira da área, e que, por lo tanto, é sempre recomendable que este presente, e se hai algo que aporta, se aporta, e se non, pois polo menos a información se ten absolutamente toda. Por lo tanto, efectivamente estamos de acordo, e nada, con todo o respeto tamén pois queremos solicitarlle que o teñan en conta en vindeiras ocasións, e que o alcalde pois tampouco nunca sobra nesas visitas, e sempre está ben que a súa presencia e o que exixe non o protocolo e o respeto institucional. Ten a palabra o portavoz do grupo do PP. Bueno, buenas noches. Yo es que no sé si... Buenas noches. Bueno, nosotros no estamos de acuerdo con la propuesta. Creemos dos cosas. Realmente, por lo que dan a entender ustedes en la exposición de motivos o en la propuesta de la alcaldía, que tiene una exposición de motivos, se refieren a dos visitas que entiendo yo que será la de la consellera de Política Social, supongo, ¿no? Y la del consellero de Mar. Creo que antes de hacer este tipo de afirmaciones, lo lógico es informarse y saber las motivaciones y las causas por las que las cosas ocurren como ocurren. En el caso del consejero de Mar viene a una invitación privada a una empresa privada. Creo que no es la administración del asunto la que tiene que comunicar a los demás quién tiene que acudir o no tiene que acudir. Si es una invitación privada a una empresa privada, pues oiga, las cosas, no sé. Y en cuanto a la Consellería de Política Social, pues oiga, supongo que todos ustedes han tenido imprevistos, imprevistos, y sobre todo que le han hecho cambiar las agendas con frecuencia, y oiga, por lo que a mí me han transmitido, no tenían pensado venir aquí a la Puebla, falló otra historia que tenían pensado colocar, vino a una institución gestionada y propiedad de la Xunta de Galicia a hacer una comunicación de una ampliación de las obras. Creo que la especificación de la actuación y sobre todo la aclaración es suficiente para las consecuencias, y creo que además que, oiga, se han producido continuamente un montón de visitas y de instituciones, de otras instituciones, sobre todo de la Xunta de Galicia, este Ayuntamiento, y creo que siempre han sido correctas. No sé si los plazos son o no lo son, eso lo desconozco porque yo no tengo constancia de los plazos en los que se rigen o las comunicaciones que tienen, pero sí que creo que la realidad es esa, y creo que hacer de eso algo tan grave como esto, yo creo que es algo que creo que el Ayuntamiento de la Puebla de Caramiñán no debe hacer. Creo que hay distintos cauces para aclarar si hay discrepancias, disputas o malas interpretaciones, pero no que quede reflejado en un acta de un pleno algo como esto, por algo
por dos motivaciones que además no tienen su lógica. Te vuelvo a decir, una es una visita privada a una empresa privada, que es la que invita al consejero, y otra es una actuación de una consellera que, oye, por problemas de agenda ha tenido que cambiar sus circunstancias y por eso me supongo que no habrá comunicado. No es más historia que esa. En un centro que es propiedad del asunto para hablar de una gestión que es del asunto. Yo creo que no tiene sentido esto motivado por eso. Y creo que tampoco tiene sentido que hablemos, bueno, tiene sentido todo esto que nos dicen del respeto institucional. Todas estas cosas son muy importantes, lógicamente, y las formas creo que son, oye, tan importantes muchas veces como el fondo. Pero es curioso que ustedes nos hablen de respeto institucional cuando nosotros, como grupo de la corporación, como grupo de la oposición, no nos invitan casi nunca a nada, no nos comunican nada, cuando pedimos información no nos la dan, cuando hacemos preguntas no nos contestan. Eso es respeto institucional. Respeto institucional es que cuando el ayuntamiento organiza alguna actividad, invita a la corporación. El respeto institucional es que cuando invitan al alcalde a algún acto público, como alcalde, entiendo que haga extensiva la invitación a la corporación. El respeto institucional es que, oiga, lo que hemos reiterado durante los últimos 8 años, que, oiga, tenía que estar aquí colgada la foto del anterior alcalde, bueno, del segundo anterior alcalde, Isa Maceira Rivas, y parece que durante 8 años no han tenido tiempo. Eso es respeto institucional. El respeto institucional es que, oiga, las cosas funcionen. El respeto institucional es que, oiga, cuando hay una sentencia de la derogación, cuando hubo el intento de derogación de la distinción de hijos adoptivos, después de lo que se dijo en este pleno en distintas ocasiones, acusando de falsedad, ocultismo y de otras cosas a la corporación en su momento actuante y sobre todo al secretario que en su momento atestiguaba la veracidad y sobre todo la legalidad de ellos, que una vez que hay una sentencia que es definitiva, el respeto institucional creo que es llamar y disculparse. Esa corporación que aprobó lo que aprobó legalmente y al secretario judicial, el secretario municipal que en su momento actuó conforme a la ley. Eso es respeto institucional. Pero bueno, oigan, es curioso que ustedes el respeto institucional miren, como suele decirse, la paja en el ojo ajeno y esquiven la viga en el suyo. No quita que, oiga, entiendo que muchas de estas cosas no serán hechas con voluntad ni con un criterio de mala intención, pero la realidad es la que es. Tenemos ejemplos de las dos anteriores corporaciones y tenemos ejemplos de esta corporación. Entonces, oiga, creo que cuando ustedes tienen la piel tan fina para que una visita privada, darle una importancia que es privada, si alguien tendrá que llamar la atención es la empresa privada que invita al consejero, entiendo yo. Pero bueno, oiga, y la otra que es un problema de agenda, pues oiga, pero yo creo que si somos tan exigentes, creo que tienen ustedes dar ejemplo, Yo les sugiero, yo les propongo que eliminemos esto de la moción del orden del día porque creo que no tiene sentido y creo que no es el reflejo de lo que es la ciudadanía de la Puebla ni la forma en la que las distintas corporaciones de este ayuntamiento se han entendido con otras administraciones. A mí no me gusta que esto quede constancia y proponemos que se retire. Independientemente de eso, que se busquen cauces para que las cosas mejoren y para que las cosas, oye, sean idóneas y adecuadas para todo el mundo. Pero idóneas y adecuadas para todo el mundo en todos los ámbitos, alcalde. Que idóneas y adecuadas. Me supongo que ahora que hay otro exalcalde, pues el reconocimiento y las distinciones que antes se tardó 8 años, pues será más rápida. Nos congratulamos de ello, pero creo que cuando hablamos de respeto institucional, creo que empieza por el respeto a uno mismo. Y creo que luego la forma de respetarse es ser consecuente en la vida. Y lo que no podemos es aquí estar ustedes hablando de respeto institucional, poniendo dos ejemplos que no tienen lógica, que tienen su justificación perfecta, y en las suyas parece que hay que disculparlos. Por eso le reiteramos, creo que lo lógico, no porque estemos o no de acuerdo, que ya manifestamos que no estamos de acuerdo con el fondo de la historia, pero creo que no tiene la trascendencia para que esto quede recogido en un acta de un pleno y que además sea público y transmitido a otras administraciones cuando entiendo que los cauces de arreglar estas cosas son otros totalmente distintos. Ten a palabra Rosana Udenega. Gracias. Señor Durán, eu cando un representante político, un representante público fala de que hai outros cauces para arreglar estas cousas, sempre me ven á cabeza que hai xa, bastante tempo, unha concelleira do Partido Popular de outro concello, non era deste concello, de outro concello, veu a este concello a unha reunión entre concelleiros e concelleiras de un ámbito determinado e non só insinuou, sino que afirmou que unha cuestión que se estaba a debater naquele momento,
que se podía arreglar de outra maneira. Mire, nós somos moi partidarias de que as cousas se arreglen precisamente e se debatan, porque o debate é sano e é constructivo este debate que o goberno hoxe trae aquí, e nós somos moi partidarias precisamente de que se debatan nos foros donde hai que debatelas. E este é o pleno da corporación, é o máximo órgano deste concello. Que mellor foro para un debate destas características e non, como di vostede, arreglarlo, pois como decía aquela concelleira, pola porta de atrás, non? Claro, esa non é a intención. Nós, cando redactamos isto e cando acordamos traelo a pleno, precisamente foi porque estábamos a ver, e aquí o poñemos de relevo, as actuacións dos distintos conselleiros que veñan ou non a unha empresa privada, non veñen en representación de si mesmos, veñen en representación de unha institución. De feito, o día seguinte salen os medios de comunicación como conselleiro do goberno galego ou conselleira do goberno galego, de todos os galegos e galegas. Polo tanto, iso é unha visita institucional. Claro que a empresa é privada, evidentemente. No caso da conselleira de Política Social é aínda máis grave, porque é verdad que ven a un centro que é xestionado pola Xunta, a un centro, efectivamente, que é xestionado por un goberno que é de todos os galegos e galegas. Entón, nós non estamos pedindo aquí, nesta proposta, que ni moito menos, que se invite ao alcalde deste concello ou a calquera membro deste goberno aos actos. Ni siquiera estamos pedindo eso. Pero sí que, por exemplo, no caso do conselleiro do Mar, que, por certo, unha pequena paréntese, foi alcalde moitos anos e queixouse en varias ocasións públicamente de que había institucións, ou de que houve institucións, de que non respetaban que ele era a máxima representación do seu concello. Ben, pois nós o que poñemos aquí de manifesto precisamente é que estamos molestos porque entendemos que esas actitudes non se deben dar. E queremos deixalo claro. E claro, vostede pode dicir que non lle gusta que quede constancia disto, pero nós podemos dicir, e ademais a boca chea, que este é o foro onde se deben debater estes temas e onde efectivamente cada quen vai a votar en consecuencia. Pero ahora dígame exactamente que é o que non lle gusta, que se lle traslade, leo textual, a Xunta de Galiza o seu malestar, é dicir, o malestar da corporación polas reiteradas faltas de respeto institucional amosadas en visitas a este concello por distintos representantes do goberno galego, ao non ter en conta nas mesmas a quen ten referida, que é o alcalde deste concello, a súa representatividade lexítima. Que é o que lle parece mal? Iso? Ou parecelle mal solicitar á Xunta de Galiza e aos seus representantes a cortesía, consideración e respeto institucional lóxico é debido entre administracións para co goberno municipal, co seu alcalde e co conxunto da cidadanía da Pobra do Caramiñal? Porque tamén entenderá que, no caso, por exemplo, do conselleiro do Mar, se informa a esta alcaldía, a este goberno municipal, de que vai a estar tal día, a tal hora, en unha visita en unha empresa da Pobra do Caramiñal, evidentemente o alcalde deste concello non se vai a personar ali se non ten convite. Pero, cando menos, o respeto entre as institucións está. Logo, efectivamente, xa será cuestión desta alcaldía se se dirixe á empresa privada ou non para decirlle pois que consideraba que el tamén debería estar presente. Por tanto, señor Durán, aquí non aparece nada pois que menoscabe absolutamente nada. Aquí o que se trata de poñer negro sobre blanco é, efectivamente, que aquí hai un goberno municipal lexítimo, que hai un máximo representante e que calquera persona que ven en representación dunha institución, entendemos que ten que ter precisamente ese mínimo de respeto institucional cara á alcaldía deste concello. E o que é curioso, e remato xa, señor Durán, o que é curioso é que non haxa, dicía vostede, que no caso da conselleira de Política Social, pois que claro, cambian os planes dun día para outro, de un momento para outro, claro, é moi curioso, non?
en distintas visitas, xa non só do que vai deste mandato, sino en mandatos anteriores, é moi curioso que conselleiros, membros do goberno galego visiten este concello e sempre encontren momento para chamar ao portavoz da oposición, pero nunca para chamar ao alcalde deste concello. A vostede parecelle que goberne quen goberne, esa ten que ser a relación lóxica entre dúas institucións. A nós parecenos que non, e por eso o poñemos por escrito, porque entendemos que é unha postura lóxica, e por eso o traemos a debate e a votación. Pois eu tamén decir un pouco mesmo, non? Que eu creo que é a forma natural de debatir as cousas no Concello, que é o sitio correcto e é o pleno da corporación, que para eso creo que estamos, non? Parece que como defende vostede a moción é como que é algo malo traer unha moción aquí ou que queda un expediente manchado. O contrario, eu creo que pois bo para os veciños e para as veciñas escoitarnos e ver que o que pensa cada un e o que vota. E con todo o respeto se trae esta moción, contando cos erros que pudo ter a conselleira, como tamén nos outras veces. Nos aquí lle invitamos sempre as actividades institucionais. Outra cousa son obras de teatro ou a presentacións de libros. As institucionais se vos invita sempre, por parte da Consellería de Cultura, polo menos. As institucionais. Eu digo, bueno, eu vin as invitacións dos actos institucionais, vale? Agora non lle vou invitar a unha obra de teatro, hai que, non? Creo que as actividades non son todas as mesmas. Non. Unha cousa é unha xornada, por exemplo, de Valle Inclán, e outra cousa é unha obra de teatro do domingo. Non lle vou invitar a obra de teatro do domingo porque non se invita. Hai que saber diferenciar a que tipos de actividades se invita a corporación, e a esas eu creo que sempre se leu unha invitación. En todo caso, para un sí que vale mover axendas e para outros non, porque se nos criticou moitas veces diso, non? E agora pretende que disculpemos a Xunta de Galicia e con respecto a estes concellos e que se utilicen outros cauces. Eu creo que este é o de respeto, desde todo o respeto e con tranquilidade de debatir o que pensamos que está mal e que se debe corrixir, porque é verdade que agora foi dúas situacións, pero vivimos moitas máis os 4 anos que pasaron. Entonces nada, decir que creo que estamos nun sitio adecuado de falar desto. Ben, non quero insistir no adicto, nos creemos que é unha proposta que debe coñecer a veciñanza, que debe ser coñecedora de que existe este problema e ten dereito a que se saiba, e tampouco vemos nos acordos nada que poda resultar ofensivo ou que cause, pois, poda causar un malestar nos representantes do goberno galego. Mire, sobre o tema da empresa privada, a mí como alcalde pasoume o seguinte: convidaronme a unha visita de un conselleiro ou conselleira e a continuación retiraron por indicación do conselleiro ou conselleira, cando a empresa sí quería que o alcalde estivera ali presente. Iso é, eu creo que hasta humillante para un alcalde que se decida semellante cousa, coa excusa de que era unha reunión de traballo o que fora. Cando se convocan medios de comunicación e se dá unha rola de prensa, xa non é unha reunión de traballo. Non sei se neste caso pasou así, realmente o descoñezo. Poderíamos informarnos coa empresa e sabelo, pero ainda así o conselleiro tamén podía dicirlle: pero como que non? Eu quero ir aí e quero que este o alcalde, ainda que a empresa diga que non. Vai a decir que non, nin de broma. Vai a pasar eso con un alcalde ou alcaldesa do PP? Por suposto que non. O sabemos perfectamente. E a mí incluso, pois, colegas, cando eu era alcalde, me teñen comentado o Partido Popular e que vos estades en desventaxa, mo din así directamente, porque tendes distinto acceso aos cargos de representante do goberno galego, cando non debería ser así en absoluto. Incluso algún, que lle agradezco moitísimo, se me ten ofrecido a mediar para poder conseguir esa reunión que precisamos. Por lo tanto, esta falta de respeto existe, e esa maneira de comportarse pouco democrática por parte do Partido Popular nunha institución como a Xunta de Galicia existe, e por eso esta proposta ten sentido. Na visita da conselleira, eu non sei se tivo cambio de senda ou non, sempre hai unha chamada que se pode dar, e se o alcalde pode ir, pois vai, e se non, pois, como me ten pasado a min, como dixen antes, tamén moitas veces non podía asistir, porque a veces
Claro, se tes unha reunión con un veciño ou con unha empresa ou tal, pois sempre podes aprazala. Se tes outra reunión que estás esperando durante moito tempo para que che concedan a cita, pois non vas a cambiar a senda, evidentemente. Claro, usted nos fala aquí, nos fai comparacións como se o cadro, os fillos adoptivos, bueno, son asuntos que terán a súa importancia relativa, que non deixan de ser simbólicos. Aquí estamos falando do interés do Concello que lle importa a cada un dos veciños e veciñas da Pobra do Carmiñal que este o seu alcalde defendendo os seus intereses e aportando, achegando o que teña que achegar e escoitando as actuacións que están previstas no seu Concello, nas empresas do seu Concello, escoitando as necesidades de empresas, de veciños, de veciñas, de usuarios da residencia, do director de residencia, de quen sexa oportuno en cada momento. Por lo tanto, nos estamos completamente a favor desta proposta e a facemos con todo respeto, que se teña en conta que non consigamos que a actuación con respecto aos representantes oficiais do Concello da Pobra do Carmiñal de toda a veciñanza teña sido a correcta por parte dos representantes e dos representantes do Goberno galego, dos e das representantes do Goberno galego. Sen máis, nos vamos a apoiar a moción. Creemos que efectivamente, bueno, quería poñer tamén un exemplo. Eso que di de que é imprevisto, me poño un exemplo do xefe de marcación de costas. Efectivamente, ten chamado moitas veces, eu creo que hasta a veces no mismo día. Está facendo unha xira de traballo por aquí, por zona, e o mellor chama e quere reunirse. Pois me parece correcto. Ele está facendo, non hai roda de prensa e nada, e te chama para que, se podes chegarte ali e comentarte un par de cousas. As obras de Abasa, nas obras de Xunqueira no seu momento, cando derrubiron as naves do Paseo dos Areos, e ben, me parece ben. Pero claro, cando ves un acto institucional, cando ves na prensa, cando ves unha representación e botas de menos a figura que representa a toda a ciudadanía, que non se dá en outros concellos, porque isto é importante decirlo, eso non se dá en outros concellos donde o goberno é do Partido Popular. Aí sempre avisan e sempre está presente o alcalde de turno, o concelleiro se é o que se consiga oportuno. Por lo tanto, nos consigamos que a proposta é caída e, por suposto, vamos a votar favorablemente. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, yo me ratifico en todo lo que he dicho. Creo que el escrito, hablando de faltas de respeto cuando no existen, si ustedes quieren que el cauce de hacer las cosas es ese, nosotros queremos que no. Queremos que el cauce de mantener una relación institucional con otras organizaciones o administraciones no es este. Si ustedes tienen un malestar, también yo creo que las formas de corregirlo no sé si seguimos manteniendo que queremos que tienen que desviarse durante el día. Es cierto que en el pleno se puede debatir todo lo que queramos y cada uno tiene el derecho a votar lo que quiera, sin duda, pero creo que esto no es adecuado ni correcto. Pero bueno, nuestra forma de ver, las explicaciones que nos han dado para nosotros son convincentes, tanto en una visita como en la otra. Creo que la administración gallega ha mantenido una relación, supongo que incluso cordial, porque por los actos y conversaciones que yo incluso he presenciado con esta administración local, pues no sé si tiene más o menos desarrollo en las peticiones o no, pero eso ya también es responsabilidad de la gestión y de los planteamientos. Pero creo que a nivel de relación institucional han sido siempre correctos e incluso coloquiales. Pero bueno, oiga, es su percepción. Lo curioso es que lo vuelvo a decir, que ustedes de una visita a una empresa privada, pues oiga, aquí hay que informarlos. Pero que las cosas no son así, pero ustedes lo ven así. Que una visita por un cáncer tal, oye, a nosotros en la anterior corporación incluso nos comunicaron en alguna ocasión el alcalde con 2 horas de antelación o alguna actuación. Bueno, entendemos que a lo mejor puede haber cambios, podemos entender que a lo mejor hay intereses, pero bueno. Pero creo que lo que tienen que ser ustedes consecuentes, ¿eh? Si creen que esto tiene que ser así, que hay que plasmarlo así, debatirlo así y que quede registrado así, sean consecuentes. Creo que cuando inviten al alcalde a cualquier acto no se tiene que invitar al resto de la corporación, cosa que no ha ocurrido. Cuando se haga alguna actividad por parte del ayuntamiento con el dinero de todos los vecinos, también tendremos derecho a estar en la presentación y la asistencia. Creo yo, porque el dinero es de todos, ¿no? Nosotros somos representantes como cualquiera de ustedes. No si no nos invitan, no si no lo sabemos. Nuestra decisión después será ir o no ir, pero ustedes, su obligación es invitarnos. Sí, invitarnos a la presentación de un libro, invitarnos a una obra de teatro, cualquier cosa que sufrague y paguen los impuestos de nuestros vecinos, ustedes, su obligación es avisarnos. Su obligación es hacer las cosas como deben hacerlas. Su obligación es colocar ahí la foto del exalcalde. Eso es respeto institucional. O sea, las cosas son así.
Es cuando hay una sentencia que después de todo lo que se dijo en estos plenos, llamar a quien decir que se han equivocado. Eso es respeto institucional. O no, ¿o qué pasa? Aquí solo tenemos la piel muy fina cuando nos interesa y cuando el otro miramos por otro lado. Por eso le digo lo mismo. La paja en el ojo ajeno y la viga en el propio. Pero ustedes mismos. Porque me acuerdo, mire, me viene ahora a la cabeza que además estaba aquí presente alguna de las personas que están aquí. Cuando estaba gobernando el bipartito, vino un director general de carreteras cuando se hablaba de la explotación de la carretera y nos mintió a todos aquí. Y en aquel momento yo he saltado, les dije a los miembros de la corporación que había que denunciar. Y algún miembro de la corporación, alguno de los cuales está aquí presente con buen sentido, me dijo, mira, estas cosas hay que hacerlas de otra manera. Y reconozco que hay que hacerlas de otra manera. Oiga, lo que no puede ser es que cuando tal, y le vuelvo a decir, a mí me dicen que, oiga, se ha hecho un tema importantísimo, una gravedad tremenda, pues claro, lo que se creen, que yo no quiero defender que las relaciones sean dignas, respetuosas con mi pueblo, independientemente de quién gobierna. Pero oiga, que a mí me tienen avisado de algunas actuaciones de Junta de Galicia a las 10 o 11 de la noche. Y si puedo estoy, si no puedo no estoy. Pero tampoco me ha avisado usted la corporación nunca, ¿eh? Esto es así, ¿eh? Así que, oiga, si ustedes creen que es, pues oiga, no se preocupen, cada vez que ustedes no nos inviten a acto institucional, traeremos una moción para echárselo en cara. Si creen que las cosas son así, oiga. Pero oiga, no sé. Pero bueno, eso. Si creen que esto es la forma de mantener relaciones cordiales con las administraciones, sacando de contexto dos visitas que yo creo que son puntuales, que no tienen mayor recorrido y que no tienen ninguna intención, pues oye, ustedes mismos, es la forma de cada uno de ver las cosas. Ahora sí que, si este es el criterio que ustedes marcan, nosotros vamos a exigirles que sean ustedes respetuosos institucionalmente, al menos con nosotros y con el resto de las administraciones, pero sobre todo con nosotros, que no lo son. No lo han sido y ahora mismo no lo son. Todos son disculpas y justificaciones. Y oiga, somos representantes del pueblo igual que ustedes. Señor Durán, non só son representantes deste pobo igual, exactamente igual que todos os demais que estamos aquí, sino que parece que son máis, porque a vostedes a Xunta invítaos cando veñen os conselleiros aquí e a este goberno e a este alcalde, non. Parece que son máis, e xustamente do que se trata é do que dixo vostede, de que sexamos iguais. Iguais, señor Durán. E non somos iguais de ninguna maneira porque a representatividade lexítima desta institución tenna o alcalde. Sexa quen sexa o alcalde, señor Durán. Vostede acaba de decir textualmente, a súa obriga, creo que se refería á concelleira do PSOE, dixo, a súa obriga é convidarnos a todos os actos pagados con cartos públicos. Pois isto, só que de unha maneira moitísimo máis elegante, é o que lle estamos transmitindo á Xunta. Vostede, sí, é exactamente o mesmo. Ben, exactamente isto, é dicir, un conselleiro ven aquí a unha visita, da igual que sexa unha empresa privada ou a unha institución pública, e ven en representación dunha institución que se mantén cos impostos e cos cartos de todos e todas as galegas. Polo tanto, como el non ven en representación da señora Fabiola García ou do señor Villares en particular, que ven en representación dunha institución que é o goberno galego, pois evidentemente entenderá que veñen con cartos de todos os galegos e galegas. E entón, señor Durán, xa ve que vostedes e máis nós estamos pedindo exactamente o mesmo. Só hai unha diferenza, e a diferenza é que vostedes non queren que isto se traslade así, dicen vostedes que hai outros cauces, pois vostede dígame exactamente que cauces. Vostede que nos aconsella? Que o alcalde deste concello mañán pola mañán ás 8 da mañán colle o teléfono, intente falar co xefe de gabinete do conselleiro do Mar e lle transmita o malestar desta corporación. Non pode. Non pode transmitirlle o malestar desta corporación, porque para transmitir o malestar desta corporación temos que aprobalo aquí. El pode transmitir o seu malestar particular como alcalde, pero non o desta corporación. E isto é o que se está propoñendo, señor Durán. E como ve, vostedes e máis nós propoñemos exactamente igual. Ser convidados absolutamente a todos os actos
onde os representantes institucionais, efectivamente, da institución, veñan pagados con cargos públicos. Así que estamos de acordo, só que vostede, evidentemente, non quere apoiar esta proposta porque lle parece, e esta é a razón, que hai outros cauces para arreglarlo. Pero para arreglar o qué? Para arreglar quen? Vostede en particular, o alcalde en particular? Non, nos queremos que o arregle a corporación deste concello, que somos todos, absolutamente todos e todas, os representantes legítimos deste concello. Mais nada, simplemente deixar ben clariño que a actitude deste goberno municipal é de diálogo. A actitude deste goberno municipal é de lealdade institucional, con todas as institucións. Danos igual quen as goberne, danos igual, porque estamos aquí representando os veciños e as veciñas da Póvoa. E neste caso é a Xunta de Galiza, se se produce con outras administracións, vai ser exactamente igual. Polo que a nos respecta, creo que tamén tomamos nota do seu malestar, nunca nos lo pasaron por escrito, como facemos nós agora aquí, o malestar da... Non sei, señor alcalde, teño a palabra ou isto é un diálogo? Teño a palabra, non? Vostede trouxo aquí algunha proposta para que se lles respetase efectivamente, se vostedes consideraban que non estaban respetados institucionalmente, por escrito. Perfecto, pois, quero dicir, mal feito, porque acabamos de decir exactamente o mesmo. Visitas pagadas con cartos públicos, verdad? Por tanto, temos dereito a manifestar, bueno, o que pensamos neste caso. Si vostedes creen que isto, como decía aquela famosa concelleira do Partido Popular, se arregla por la puerta de atrás, nós creemos que non. Que por la porta de atrás pode ser o alcalde, ou pode ser vostede mismo quen manifeste o seu malestar, pero non esta corporación. Mais nada, señor alcalde. Gracias. Vamos a proceder a la votación. Votos a favor. Se propuso a retirada. Vale, pois vamos a votar primeiro votos a favor da retirada da moción. Votos en contra. Vamos agora a votar a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda aprobada por 7 votos a favor. O punto 3 é a aprobación do crédito extraordinario 02/2023. Vai a defender a moción o concelleiro Eloi de VIPS. Ben, ten a palabra. Sí, gracias, alcalde. Ben, boas noites. Bueno, traemos a aprobación do pleno un crédito extraordinario 02/2023 para acometer diferentes gastos durante o que queda deste ano 2023. Son actuacións que, bueno, os diferentes departamentos e compañeiros do goberno pois nos transmiten a Consellería de Facenda que son precisos realizar, que se van a realizar pois antes do 31 de decembro. Bueno, pois se decide incorporar estas actuacións a través dun crédito extraordinario que se vai a ser financiado polo remanente líquido de tesorería, que, como ben saben vostedes, é de cerca, ou polo menos o que arroxou no 2022, é de cerca de 2.324.967,32 euros, do cal xa hai unha parte utilizado, pero, bueno, que ahora mismo quedan 2.199.830,46. Entonces son diferentes actuacións que consideramos, bueno, pues que son necesarias. O total ascende do crédito extraordinario a 659.750 euros. Bueno, ustedes poden ver, pois se queren un segundo turno, se mo precisan, pois, bueno, lle explico un pouquiño máis as actuacións, ainda que eu creo que ustedes teñen a memoria da Concellería, donde se explica un pouco onde se van a invertir estas partidas, e depois, bueno, pois o informe de intervención é favorable, entonces, bueno, pois propoñemos a aprobación
do pleno pois deste decreto extraordinario. Nada máis e moitas gracias. Bueno, pois nos vamos a votar a favor deste punto. Eso pois xa o explicou o Concelleiro de Facenda. Xurdiron novos gastos que, bueno, que inicialmente non estaban contemplados no orzamento e, bueno, que resultan un pouco imprescindibles para desenvolver o funcionamento dos servicios municipais, non? Co cal, pois, se leva esta proposta como goberno e estamos a favor de levala. Boa noite. Bueno, como ben dixo o Concelleiro de Facenda, son unha serie de partidas orzamentarias porque a esta altura de ano pois xa coñecemos con máis exactitude o que é o grau de execución do orzamento e compróbase, bueno, pois que hai unha serie de concellarías onde hai que reforzar partidas porque hai que, bueno, pois acometer unha serie de actuacións. Eu podo decir que, bueno, as actuacións son moi variadas, que realizan todos o que son as concellarías e eu vou a centrar concretamente en 4 concellarías donde o reforzo da partida pois é bastante importante. Unha delas é a Concellería de Ensino, donde vamos a seguir facendo obras que fixemos durante o verán porque temos que asumir nas competencias propias e moitas veces as impropias que debería de realizar a Consellería de Educación. Pois vamos seguir reforzando e facendo obras e incluso pois actividades de ocio que sempre vinculadas neste último trimestre a o que pode ser o Xamaín, o que pode ser o Nadal. O importe total son de 65.000 e pico de euros e xa vos digo, hai partida orzamentaria para todas as unitarias e para todos os colexios. Tamén se reforza a mobilidade con 18.000 euros, se reforza a participación veciñal, sobre todo con actuacións que van entradas no que son as parroquias, pois ampliando a situación dos tabuleros informativos, a sinalización toponímica de diferentes lugares, dinamización e decoración dos centros socioculturales, isto tamén vinculado ao que é a época de Nadal, porque así non lo pediron múltiples veciños, e pois tamén seguiremos arranxando o que é o centro sociocultural da Escola da Ribeiriña. E tamén unha parte máis importante, pois vai ir todo para o que é a Concellaría de Promoción Económica e vinculado, como xa decimos, a actividades para dinamizar o que é o sector do comercio e da hostelería, pero incluso vamos máis alá para proxectar actividades onde en este trimestre pois fagan partícipe o que é a toda a veciñanza. E neste apartado pois contaremos con 83.000 euros. Ben, pois, efectivamente, un crédito extraordinario de considerable importancia para o noso Concello, posible gracias ao remanente positivo que estes gobernos anteriores acumularon sucesivamente ano tras ano, criticado a veces por excesivo, pero, dende logo, nós sempre consideramos que é moito mellor que sexa positivo que non negativo como foi durante moitos anos do goberno do Partido Popular. Toca moitas áreas, é un pulo para este goberno que comeza, para todas as áreas, e os concellos e concelleiras teñan oportunidade pois de mellorar as instalacións en algún caso e de levar a cabo actividades, cambios, de desenvolver a súa política en cada unha das áreas e ca que todos pois coincidimos e estamos de acordo con cada unha das actuacións aquí propostas. Por parte de Nos Pobra, pois me gustaría dedicar un pouco de tempo ás áreas que levamos pois, o propio alcalde, eu como concelleiro de Urbanismo e Medio Ambiente deste animal, e tamén pois a concelleira Estefanía Ramos que leva Servizos Municipais, Igualdade e Turismo. Aquí destaca unha actuación que, bueno, realmente é Servizos Municipais, pero tamén é Turismo, non? Que queremos restaurar, reparar, no caso de que sexa necesario sustituir as pasarelas de madeira da Praia da Illa e da Praia da Corna, que son pois praias enlleiras e moi coñecidas do noso municipio e para os nosos propios veciños e veciñas e tamén para que nos visitan. 50.000 euros en parques de Sardís, que a primeira actuación vai a ser no Parque Infantil da Angustia, para sustituir o caucho e creo que a prácticamente totalidade dos aparatos, e, bueno, dará para facer alguna actuación a maiores. Destacar tamén, bueno, levamos a partida de 50.000 euros que precisa para a comida das persoas maiores, que realmente sabemos que non é o custe real que ten o Concello. É necesario que figure nos orzamentos, ainda que despois se financia casi un tercio entre o propio Concello, as persoas que asisten e as empresas patrocinadoras, ainda que por desgraza, pois foi
unha chega que se diminuiu nestes últimos anos. Considero que pois en relación coa crise económica pois tamén tivo os seus efectos neste tipo de axudas. Ben, se leva unha importante reparación para a máquina limpa praias para tela pois a súa posta a punto para o ano que ven e que poda realizar de maneira efectiva o seu traballo. Lévanse, bueno, aí no acordo pon reparacións do centro de recollida de animais. Non é que o centro de recollida de animais necesite 25.000 euros en reparacións. Os 25.000 euros son máis ben acondicionamento e mellora do propio centro de recollida, ainda que incluirá tamén algunhas actuacións menores de reparacións. Se leva a limpeza do río Morto, un problema que temos persistente no noso concello, discusión que temos con Augas de Galicia sempre de quen ten a competencia de limpar ese tramo de río, pero, bueno, un ano máis vamos a ter que asumir a nós para evitar problemas de inundacións na zona, nas vivendas que están próximas a ese tramo do río Morto. E, bueno, despois levamos pequenas partidas para medio ambiente, para actividades de medio ambiente, para turismo, que van a permitir pois mellorar os servizos que ofrecemos ás persoas que nos visitan, como por exemplo traducir a guía turística que temos pois ao inglés, non? Cada vez detectamos que temos moitas visitas que chegan moitas veces polo Porto Deportivo. Esperemos que co camiño, que tamén levamos unha partida para promocionar o camiño de Orixe, que tamén chegue xente fora, e, bueno, pois consideramos que é interesante ter ese servizo tamén a disposición da xente que nos visita. Paneles informativos tamén para renovar algúns dos sitios, e despois dúas pequenas partidas que consideramos tamén importantes, proposta do propio alcalde como Concello de Seguridade, que é para reforzar pois o material ou equipamento da Policía Municipal, que consiste na adquisición dunha taser e de cámaras que gravarían calquera situación na que se viran comprometidos, como xa pasou no pasado, e por desgracia pois hubo axentes de policía deste concello que tiveron que verse sometidos a un xuizo cando si dispuxeran dese servizo, pois tería unha proba que serviría para defenderse, non? E non ter que pasar por o calvario, que non deixe ser algo desagradable para calqueira, ter que pasar por ese paso, e nós o que queremos evidentemente que estén o máis protegidos e protegidas posible. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, son actuaciones dispares, supongo que cubren casi muchas facetas y muchas actividades del ayuntamiento, sí que un importe considerable. Nos sorprende sobre todo que hay actuaciones que vemos aquí que realmente nos gustaría que nos explicaran. Parte algunas ya lo han hecho cuando es el centro de reparación del centro de acogida de animales, que no sé, ustedes mismos ponen reparación del centro de acogida. Yo no sé qué contempla la reparación del centro que está nuevo, pues supongo que... Bueno, a palabra máis adecuada é condicionamento. Los arreglos en el campo de la Alta, el traslado del depósito del agua del campo de la Alta, no sabemos por qué hay que trasladarlo. Y hay otras actuaciones que también, pues eso, que vienen especificar de forma genérica, pues la inversión que nos acaban de decir en instrumental para la policía local. Es curioso que después de haberlo aprobado aquí en pleno, creo que en una o dos ocasiones sigamos sin tener un medidor de ruido. Creo que es algo importante cuando sobre todo hay muchos problemas de conciliación por la noche por las actividades de distintos locales, y debe ser algo que siempre se les olvida cuando hay dinero. No, el medidor de ruido, no sé cómo se llama, un sonómetro creo que se llama, técnicamente creo que es sonómetro, pero no sabía si es especial o no. Pero sí que lo que nos sorprende es, oiga, porque hablamos siempre, de presumir de tener un remanente de 2.300.000 euros, lo que quiere decir es que durante un año no han gestionado de forma correcta los recursos públicos, y actuaciones que ya podrían estar hechas y sobre todo realizadas y el beneficio que supone a los vecinos el año pasado, pues no las tenemos. Nosotros vamos a votar a favor, como de todas las obras que siempre se proponen, porque entendemos que todas son importantes, aunque probablemente si nosotros hubiéramos propuesto otras actuaciones que también entendemos que son necesarias, como la moción que llevamos posteriormente del saneamiento y sobre todo el abastecimiento del agua a las carruchas. Pero bueno, vamos a votar a favor de la misma. Ben, bueno, primeiro agradecer o voto a favor respecto do material da Policía Municipal. Bueno, se quere despois explicar ao alcalde exactamente que consiste, pois xa o explica. Respecto das actuacións que usted me preguntaba no campo da Alta, realmente son dous arranxos moi solicitados polo clube de atletismo. Un é
na parte xusto onde teñen, digamos, a oficina ou ximnasio é acondicionalo para que non encharque. A día de hoxe hai como gravilla, pedra, entonces encharca, é unha queixa que levan reiterado moito tempo, entonces, bueno, vais a acondicionar, e tamén o propio foso de lanzamento, que ahora mismo non está con area, entonces vais a acondicionar con area, polos laterales vais a poñer outro material que non sexa, digamos, erva propiamente dita, para que non invada, digamos, a área cada X tempo, e depois tamén se lle vai poñer a petición deles como unha cadea, para que en vez de ter as vallas diante, pois podan ter quitala para facer os lanzamentos. Me preguntaba, que máis me preguntaste? O depósito. O depósito trasládase porque no proxecto do módulo cuberto, o depósito tal e como estaba na ubicación actual, se contemplaba pois cambialo, entonces eso lle correspondía ao Concello, entonces, bueno, pois foi o que se fixo, trasladalo de lugar. O do material, se non lle importa ao alcalde, yo explica el, se ten algunha dúbida máis, eu lle explico sin ningún problema. O tema do remanente, bueno, non, como usted me vota a favor, non vamos a enzarzarnos de onde sale ou non sale, porque, bueno, sí que se podría falar largo e tendido, sobre todo, bueno, eu que estou moi familiarizado con el polo meu traballo en Lugo, pois, bueno, non é tal cual se explica moitas veces aquí, pero, bueno, non me vou enzarzar niso, vale, vamos deixala para máis adiante, nalgúna máis adiante nos enzarzaremos, así que, nada, gracias polo voto a favor. Bueno, o material da policía ao que se refire, en concreto un taser, debido a que, bueno, últimamente se atoparon aí unhas policías, están a veces, se viron últimamente en situacións moi complicadas, bueno, a utilización da pistola evidentemente é a última posibilidad que deben ter, non? Entonces o que fixemos foi mercar, ou vamos a mercar, un taser para situacións nas que se vexa comprometida a súa integridade física. Tamén se compraron uns traxes e roupa en xeral para a policía, as cámaras corporais, que xa estivo antes os heróis falando sobre eso, precisamente por eso, porque estiveron nunhas situacións xurídicas complicadas en uns casos de detencións. Bueno, a verdade é que se tuveran unha cámara corporal iban a ter moito máis fácil a defensa, porque hubo un proceso judicial que se complicou bastante precisamente por eso. Entonces, bueno, decidimos comprar pois esas cámaras corporales, que non só ademais pois son boas para a policía, sino incluso para os cidadáns, non? Porque se se dan situacións de abuso tamén quedaría moi claro o que pasou aí. Entonces, bueno, eso máis ben é única e exclusivamente ese material. Vamos a continuar, non sei se Patricia do PSOE ten algo que decir, o Amparo do BNG. Bueno, eu empezar dicindo dar as grazas ao interventor como parte técnica e ao concelleiro de Facenda, porque nos foi moi fácil o traballo este ano ao redor do que é o remanente, que si a veces é moi complexo, sobre todo cando estamos falando de términos contables para os que somos, pois, bueno, ignoramos moitas desas cuestións, non? É importante, como xa dixo o concelleiro de Facenda, o montante que hai para invertir, e é unha parte se vai invertir neste momento, por iso traemos este crédito extraordinario, pero incluso vamos a ter capacidade de aforro, pois o mellor para dedicalo o que pode ser entre outras cuestións ao gasto corrente, porque o gasto corrente dun concello pois é moi elevado. Das actuacións que eu falei na miña intervención anterior son moi concretas son as que estaban adicadas sobre todo no apartado de ensino, e decir que responden ás necesidades que así nos traslada toda a comunidade educativa, cousa que tamén nos traslada pois a deixadez que hai por parte da Consellería e que neste momento non asume súas competencias, como pode ser o tellado de banda seca, que ben recordo a concelleira de ensino, a Genoveva Hermo,
durante moitos plenos falar da necesidade de acometer esa obra, ou hai pouco que pode ser o tellado de Cadreche, porque chaman moitas veces o que son as direccións unha gran impotencia porque lle chove o que é dentro do colexio. Nós non podemos asumir esas competencias porque son competencias impropias do que é o propio Concello, pero sempre estamos dispostos a invertir en algo tan importante como poden ser os nosos centros de ensino. Chega a deixadez da Consellería, chega hasta tal punto que lle dixeron que lle iban a ingresar os cartos para poñer as tarimas nas aulas, nin tan siquiera lle poñían a tarima, e nós lle dixemos que o Concello, a través da Brigada dos Coles, pois sí lle poñeríamos a tarima. A día de hoxe non se sabe todavía nada. Eso podemos decir que responde estas actuacións ás necesidades da comunidade educativa, e as outras, tal vez a máis xenérica, e a última da Consellería de Promoción Económica, pero sí podemos decir que é froito da escoita activa que se fixo ao longo de moitos anos do que é o sector e do que viña pedindo das necesidades de inversión que eles consideraban oportuno, como dicen na miña primeira intervención, sobre todo cara este último trimestre do ano. Ten a palabra os heróis. Ben, bueno, eu tamén simplemente contestaré algunhas cousas que dixo e tamén agradecer o voto favorable. O sonómetro calibrado, a verdad que é un pouco caro e custoso, pero bueno, si efectivamente, si se considera oportuno adquirilo, pois nós algunha vez xa o valoramos en máis dunha ocasión. Agora mesmo, se cadra non é un problema excesivamente grave no noso Concello. Si temos un sonómetro manual que utilizan os axentes e poden medir o ruido e entonces actuar en consecuencia, o que non se pode sancionar. Pero medir se pode medir e se pode entrar no local e decirlle baixa música ou peche o local ou que sexa necesario, e tamén se utiliza nas actuacións que fan aí, que organiza o propio Concello e ao aire libre, e incluso pois tamén en algunhas que se fan espacios ao aire libre privados, non? Pero bueno, vamos, non creo que descartemos ni moito menos a súa adquisición. Hoxe en día o problema que ten a hostelería é que os máis ben de horarios, de non respetar horarios, que iso é fácil de detectar, non fai falta o sonómetro, e é sobre o que actúa a policía local, polo menos. Ahora estou un pouco desconectado dese tema, verdade, pero o que pasaba hasta que estaba de alcalde, vamos, e supoño que sigue sendo o mismo problema. Falou aí da posibilidade da moción que vai a continuación e sobre o saneamento nas carrouchas e todo eso. Eu sobre isto queria dicirlle que pode chamar a atención que non vayan grandes investimentos nesta proposta desas características, non? Eu pensei que iba a explicar Patricia. Non van porque vamos a facer un pleno extraordinario onde vamos a levar outra proposta remanente, porque aprobándose no último trimestre do ano, ahora xa estábamos ao final, claro, se estivéramos en febreiro, pois levaríamos todo. Cando se teña liquidación se incorporan automáticamente, entonces agilizará, digamos, os trámites para poder executalos o vindeiro ano. Ahora estamos coa redacción dos proxectos, bueno, para o das carrouchas, que saberemos o custo que sale, e outros máis que se levarán a pleno pois tan pronto como podamos. Non sei se será no mes de outubro ou no de novembro, pero a nosa intención é o antes posible. Sobre o depósito de agua, se me permite, o Concello de Deportes, claro, el non coñeceu todo o desenvolvemento do proxecto do módulo. Realmente o que aconteceu aí, o módulo estaba diseñado para ir diante do actual depósito. Falouse con atletismo, falouse da posibilidade de que algún día ampliemos a dúas calles máis, non? A dúas calles, non? A dúas calles máis a pista, e entonces o módulo é mellor retranquealo para que quede espacio suficiente. Coa actuación esta ibase a romper a parede con unha parede de bloques sinxela e reconstruir, pero xa con vistas a trasladalo, facer un moderno, bueno, as características sí que as coñece moito mellor o Concello de Deportes que eu mesmo, pero ven a solucionar ese problema. Quero dicir que non era que co proxecto que había non estivera previsto ou pensado, si estaba, pero xurdiu esa proposta, xurdiu esa idea, e mellor ganar uns metros hacia adiante, que vamos, se ocupará parte do aparcadero, pero bueno, moi pouco do que ten diante o propio campo de fútbol, e non terá maior problema, non? Ese é o motivo polo que se fixo o depósito de agua. Pero, bueno, se me quedou por comentar tamén, vamos a ver se podemos
adquirir un vehículo para servicios xerais, un vehículo de renting que será utilizado por o Departamento de Medio Ambiente, podrá ser utilizado polo notificador, por o axente da policía que se dedica a inspección urbanística, polo propio aparellador, incluso pois a veces polos alcalde ou concelleiros e concelleiras que a veces pois facemos uso excesivo do propio vehículo para ir a ver zonas do concello e facer percorridos e a veces incluso pois pasan bastante os kilómetros de que pode ser un desplazamento a fora do concello con vamos, no meu caso a veces moi excesivamente. Por lo tanto, pois tamén propoñemos esa medida, por si non sabían a que se refería. Bueno, reiterarme lo mismo. Entiendo que ustedes que están más al día de muchas cosas pues habrán decidido con buen criterio muchas actuaciones, las cuales nos gustaría tener más información al respecto. Si quiere volverles a llamarle la atención, sobre todo pues el sonómetro, porque creo que ya se aprobó aquí en distintas ocasiones que sea costoso. Estamos hablando de que nos sobran 2.300.000 euros. Me supongo que podremos afrontarlo. Me supongo que está muy bien lo de las carrochas dentro del trimestre que viene, pero es una actuación que ya también se aprobó hace un año y está sin ejecutar. Cada uno marca sus prioridades, es decir, yo creo que todo está muy bien y siempre soy consciente de que los recursos no van a llegar para solventar todos los problemas. Pero uno puede dar las prioridades que quiera. No sé si la medición que hacen es buena o mala, tal, lo que sí sé es que los vecinos se quejan continuamente de no poder dormir y descansar, tanto por el horario de cierre como los ruidos que ocasionan. Es una actuación que tienen que dar ustedes prioridad a lo que ustedes entienden que es más importante para su gobierno. Pero, vuelvo a decir, creo que hay actuaciones que tenemos dinero, podríamos afrontar de alguna otra manera y sobre todo solventar problemas que creemos que son importantes a los vecinos. No obstante, les vuelvo a reiterar, nosotros vamos a votar a favor de la propuesta que ustedes traen. Y en cuanto al remanente, cuando quiera hablamos. El problema, si existen remanentes porque los recursos no se gastan. Es curioso, pero bueno, lo que es curioso es que tengamos un remanente de 2.300.000 euros y encima sumamos y de actuaciones pues oye, como las que ustedes traen aquí, las pasarelas de la Illa que tal, pero no se han estropeado este año ni hace 2 meses ni hace 6 meses. Vuelvo a decir que eso sea forma de funcionar y trabajar de cada uno. Remata o turno de intervencións o concelleiro Eloi. Ben, nada, o que dixen, agradecer o voto a favor. Bueno, se teñen algunha dúbida sobre algunha actuación, non hai problema en explicar ya máis polo miúdo, ou polo menos non hai problema. E do remanente sí, xa teremos tempo a falar, porque bueno, vai ser algo que veña moitas veces a pleno. Xa digo, non exactamente como vostede o di, pero bueno, tampouco me vou enzarzar ahora nese debate. Simplemente nada máis. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Bueno, pois pasamos ao seguinte punto 4, aprobación do suplemento de crédito 01/2023. Defende a moción o concelleiro Eloi. Sí, ben, nada, este é un suplemento de decreto 0123 que simplemente para modificar unha subvención nominativa que é para, bueno, para dotar a Comisión das Festas do Carmen do Castelo de 8.000 euros, suplementando pois o que xa de por sí percibían. Creo que están facendo ben, e ademais este ano, como tamén se aumentou a cuantía pois ao resto de comisións, pois entendíamos pois que había que ser xustos e tamén dentro da importancia que poda ter cada celebración, pois tamén queremos que a do Castelo pois tamén a merecía, simplemente pois é iso. Calquer dúbida, pois eu respondo nun segundo turno. Ten a palabra Patricia, do PSOE. Pois eso, que nós tamén vamos a votar a favor, porque, bueno, o Carmen do Castelo, pois, tras falar con eles, necesitaba unha mellora na chega que facía o Concello e así o consideramos. Non tiñamos esa intención con todas as comisións e con eles, pois, evidentemente tamén. Ten a palabra a portavoz do BNG.
Sí, bueno, a nos parece xusto, nos parece equitativo decir que os 8.000 euros era unha subvención nominativa que xa existía no que no orzamento e que o incremento son de 2.000 euros, un incremento, bueno, bastante menor que outros incrementos que se fixeron para, bueno, pois sacando menos actuacións similares. Entón, nos vamos o que a votar a favor. Ten a palabra o portavoz de Nos Pobra. Ben, deste goberno que comenzou, digamos, a súa andaina no 2015 e de alguma maneira continúa a día de hoxe, sempre axudamos decididamente as festas locais, incrementando as axudas e neste caso recuperándoa da nada, porque cando se chegou ao goberno no 2015 a axuda era cero e a festa pois non existía. Non é mérito noso, sino que é mérito pois, dun grupo de persoas que dedican o seu tempo libre e o seu esforzo a pois, unha afición, unha dedicación como esta, que é pois, organizar unha festa das características do Carmen do Castelo, que pois, ten a súa importancia histórica no noso concello, é a procesión marítima, que é moi típica do noso país, e, bueno, pois era oportuno recuperala. Lembro que nos primeiros orzamentos levaron 3.000 euros de subvención, nos segundos 5.000, logo subiuse a 8.000 e agora pois 10.000. Creo que é un crecemento en 8 anos considerable, non, para unha festa que pois tampouco é a principal do pobo, non é unha das principales do pobo, non é a principal da parroquia do Castelo e tampouco é a principal evidentemente da parroquia do Carmillal, que aí temos pois o Carmen dos Pincheiros e o Nazareno, que son pois as que se apoian máis decididamente dende sempre neste concello. E, bueno, está ben que sexa así, e aparte, pois, o Nazareno conta ademais con axudas extraordinarias por tratarse dunha festa de interés turístico galego, que pois, se permite acceder a subvencións da Xunta de Galicia e, pois, se fan ben o seu traballo de conseguir fondos e todo máis, pois, poden ter estamos de acordo, pero tamén sendo conscientes de que neste concello pois, hai dúas festas principais, que xa son os festivos locais que se utilizan e que necesita máis apoio do que necesita unha festa como Carmen do Castelo, que, bueno, eu creo que recurriron tamén pois a unha programación diferente, dándolle moito peso á música tradicional, por exemplo, que tamén pois é de agradecer para o que significa para o apoio aos grupos locais e de fora, e, bueno, a verdade é que van, pois, non sei, desde Nos Pobra e creo que desde todo o conxunto do goberno e creo que da corporación non temos máis que darlle os parabéns polo traballo realizado, que aparte alongan a outros períodos do ano, facendo a veces actividades moi de pouco custo económico para o concello, como é o Pasarrúas e tamén as sardiñadas e tal, e que dinamizan moitísimo o tecido socioeconómico do concello, nomeadamente a hostelería, por suposto. Por lo tanto, dende aquí, darlle pois os parabéns e o agradecemento. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Nosotros vamos a votar a favor. Entendemos que cualquier ayuda para cualquier tipo de organización, sobre todo comisiones que de forma altruista emplean su tiempo, esfuerzo y muchas veces dinero para el disfrute y la dinamización de nuestro municipio requiere de su reconocimiento y sobre todo apoyo. Por eso vamos a votar a favor. Procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Vamos a pasar entón agora ao punto 5, que é aprobación do post 2023 adicional, gasto corrente. Vai a defender a moción Xosé Lois de Nos Pobra. Ben, pois, bueno, tíamos pendente traer este asunto a pleno, remata mañán o prazo para comunicalo, erróneamente no seu día, e pedo disculpas, se comunicou que tiñamos de prazo, non recordo exactamente que, pero eso era para si presentamos obras diferentes, si indo ao gasto corrente, pois o prazo remata o 29 de setembro. E, bueno, a proposta é dedicar todo a gasto corrente, en parte porque xa o temos contemplado nos orzamentos, e a chega que hai a maiores, pois nos pode vir ben tamén para calquera imprevisto, que de feito xa se están dando de cara a fin de ano, que veremos se vamos a ter que votar máis esa diferencia, que quero recordar son sobre 44.000 euros con respecto ao que tiñamos contemplado no orzamento. Por lo tanto, é necesario para cadrar os orzamentos, e non sí que podíamos ter un problema de equilibrio presupuestario ao final do exercicio.
Ten a palabra Eloi. Ben, nada, vamos a votar a favor, simplemente, bueno, explicou Lois, vaise destinar a gasto corrente, estaba así xa contemplado no presuposto prorrogado e, polo tanto, pois é a proposta que traemos a pleno. Ten a palabra Patricia do PSOE. Pois nós tamén vamos a votar a favor e, bueno, agradecer a Diputación unha vez máis que nos deixe dedicar todo a gasto corrente, que para os concellos é algo moi positivo e moi necesario. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí, bueno, a nos o que son o POS nos parece o plan de obras da Diputación, nos parece moi bo plan, que aparte reparte o que os recursos dunha maneira obxectiva a todos os concellos do que da provincia e que permita que unha parte deses recursos pois se utilicen para gasto corrente, pois nos parece moi importante para apoiar os concellos, porque os concellos no orzamento que ten máis peso pois é o que é o gasto corrente. Por lo tanto, nos imos votar a favor. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Nada, nosotros vamos a votar a favor de la aplicación para gasto corriente. Si quería un tema de orden, no sé, entiendo que hay un grupo mixto, pero entiendo que solo puede haber un portavoz de intervención en cada cámara. Eso es como entiendo yo que debe ser. No sé si es así. El reglamento orgánico municipal se permite que los miembros del grupo mixto repartan su turno de intervención, el tiempo del turno de intervención. Siempre que no excedan, a un total de 5 minutos pueden repartir el tiempo. Bueno, pois vamos a proceder logo á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 6. Moción do Grupo Municipal do BNG relativa á descarga de túnidos no porto da Pobra do Caramiñal. Defende a moción a portavoz do BNG, Rosana. Gracias. Bueno, eu creo que todas as que estamos aquí levamos semanas vendo cal é a situación no porto comercial do noso concello, non? Semanas nas que efectivamente non atraca un barco para descarga de túnidos e o que estamos vendo todas as cidadás e os cidadáns deste concello pois reflíctese evidentemente, como pode ser de outro xeito, nas cifras e nos datos. E así, por exemplo, segundo os propios datos de Portos de Galiza, que é quen ten a titularidade do porto comercial da Pobra, e do outro tamén, pero neste caso estamos falando do porto comercial, pois según os datos da propia entidade de Portos de Galiza, por exemplo, no ano 2016 houbo un total de 120.000 toneladas de descarga de túnidos no noso porto. Eso era o ano 2016, que xa baixaron no ano 2019 a 102.000 toneladas e que no ano 2021, son os últimos datos que ten feito públicos Portos de Galiza, están no ano 2021 en 85.394 toneladas. Claro, como vamos vendo, isto é unha merma importantísima e iso ten consecuencias. E ten consecuencias, non sei se en primeiro lugar, pero en todo caso, por enumerar, ten consecuencias para as empresas consignatarias que xa en este momento están sendo conscientes de que a súa propia viabilidade corre un risco. De feito, hai algunha empresa que non sei se pechou a porta definitivamente ou está en proceso, debido fundamentalmente ao que se desprende destes datos e destes números. Tamén ten as súas consecuencias precisamente no emprego do noso concello, porque en este momento a descarga de túnidos estaba dando traballo a máis de 100 persoas, traballo directo a máis de 100 estibadores, traballo que era un traballo estável, e tamén ten consecuencias sobre outros sectores que non son directos relacionados ca actividade de descarga, pero que evidentemente están relacionados coa actividade, non? Pois podemos falar de talleres, de reparación ou calquera outra actividade na que se vexa implicado o atraque de barcos e a descarga de túnidos no noso concello.
Bueno, durante moitísimos anos todas e todos sabemos que o Porto da Pobra foi referente non só a nivel nacional, sino tamén a nivel internacional, foi referente precisamente nesta actividade, non? Mesmo o tráfico que en un principio se desviaba ao Porto de Ribeira, pois acabou mayoritariamente descargándose na Pobra. E isto, como digo, por múltiples razóns, xa sabemos que non hai só unha única razón, pero por múltiples razóns veu a dar na situación que temos hoxe e que, insisto, pois é, bueno, pois realmente, non sei, realmente triste, non? Realmente lamentável que isto este indo a menos, non? Nos entendemos que o titular deste porto, que é, insisto, Portos de Galiza, que pertenece á Xunta de Galiza, debera, cando menos, entendemos nós, preocuparse por esta situación. Non hai moito tempo este tema debateuse no propio Parlamento Galego, na Comisión de Pesca, e o propio director xeral, bueno, efectivamente recoñeceu que isto estaba a pasar, porque é imposible que non se recoñeza, todo o mundo o ve, pero tampouco adiantou naquel momento, cando menos, pois ningunha liña de traballo pois para intentar que isto non vaya máis, non? A priori, a nos parecenos, e tal e como elas mesmas reclaman, que o propio conselleiro de Mar ou o propio que non sale agora a palabra, perdón, o propio presidente, non me salía a palabra, perdón, o propio presidente de Portos de Galiza debera, cando menos, poñerse en contacto coas empresas que desenvolven a actividade neste concello e tratar entre o sector, entre estas propias empresas e a administración, tratar de buscar algunha alternativa. Non digo que finalmente se fora a conseguir, pero cando menos tratar de sondear e de ver outras posibilidades. Por exemplo, pois a posibilidade de atraer outros tráficos e outras mercadorías máis alá do que son os propios túnidos, non? Nos, bueno, pois tendo en conta estas circunstancias e tendo en conta que a administración é quen debe estar á cabeza precisamente de que o Porto da súa titularidade, da súa competencia directa, pois non vaya a menos, pois propoñemos primeiro instar a Xunta de Galiza a que se estableza, que a Xunta de Galiza estableza, bueno, o antes posible, de inmediato, se pode ser, contacto coas empresas consignatarias que operan no Porto da Pobra do Caramiñal. Insisto, primeiro, para estudiar as consecuencias do que está a pasar, que as ten, algunhas acabamos de decilas, e, segundo, para tratar de buscar algunha alternativa. E, en segundo lugar, para que tamén leve a cabo o Portos de Galiza as actuacións de mellora, mantemento e limpeza que precisen as instalacións portuarias, precisamente para tratar de frear ese deterioro que ven sufrindo as propias instalacións do Porto da Pobra dende hai xa bastante tempo, e que canto máis se deteriore, evidentemente menos posibilidades e menos servicios se poderán ofrecer aos buques que atraquen neste porto. Esta é a proposta, en este caso, tratando, como digo, de buscar algunha saída, ou cando menos de intentalo, á situación que estamos a vivir no Porto da Pobra nestes momentos. Mais nada. Ben, bueno, eu estou de acordo cos puntos da moción, creo que son totalmente normais e asumibles. Unha é falar pois cas consignatarios para ver posibles solucións, e outra é que se leven a cabo pois melloras. É verdad que eu estuve vendo os vestiarios e lle fai falta unha mellora, incluso nas defensas que ten o propio porto. Hai algunhas que de feito cara onde está o faro, pois algunha está xa rota, entonces, bueno, habría que repoñelas. Eu creo que neste caso as dúas administracións deben colaborar. O Concello transmitirlle a preocupación a Portos por unha actividade que cada vez ven a menos por diferentes circunstancias que vou explicar,
Portos, lóxicamente, como titular, digamos, da actividade do propio Porto, pois intentar, pois, ao mellor buscar unha alternativa para que non só se descarguen túnidos, sino que incluso se podan descargar, pois, outros materiais, e incluso o Porto pode chegar a ser atractivo precisamente para estas actividades. A verdade, fomos un referente, pero a verdade que as circunstancias globais cambiaron moito, é dicir, ahora mismo hai topes no que os barcos poden pescar, é dicir, todos os barcos que operan nas Seychelles teñen un tope de 10.000 toneladas, fai uns anos non o había, é dicir, meu pai que se dedicou moitos anos a esta actividade teñen chegado a pescar 18.000 toneladas nun ano bo, agora teñen topado a 10.000 toneladas. Moitos barcos das Seychelles xa non veñen aquí, porque moitos xa se descargan en Tailandia e Singapur polos costes, é dicir, aquí tamén estamos falando de, bueno, pues países onde as condicións laborales son moi diferentes, os costes son máis baratos e as empresas pues buscan economizar tanto. Pero ademais tamén temos, sobre todo, os barcos que están vindo este ano aquí de Costa de Marfil, de Avillán, que é onde suelen cargar, onde a maioría veñen tal, moitos xa están vindo medios valeros porque descargan en Mindelo, onde casi todas as industrias teñen fábrica, e estamos tamén falando de tema de costes, incluso algunha especie de túnido que ao mellor aquí non se podría descargar en Europa, pois bueno, pois ali sí que se pode. Entonces, bueno, foron todos circunstancias, pero bueno, creo que sí que debemos as dúas administracións colaborar para buscar unha solución. Pois poño un caso claro, ahora mismo en Avillán hai un barco, Sierra Lara, que posiblemente viña a descargar aquí, está ahora mismo co Monte Lape o Monte Raiola pois cargando, non veñen estes dous atuneiros que teñen unha capacidade de 2.000 toneladas moi cargados, é dicir, e incluso o Montecelo leva 3 meses no mar e leva pescadas unhas 300 toneladas, é dicir, tamén é verdad que cada vez pois hai menos, ou é verdad que este ano particularmente foi malo. Entonces, bueno, creo que non se pode achacar a solo unha cousa, son varias, pero bueno, creo que as dúas administracións deben colaborar buscando unha solución, e lóxicamente Portos de Galicia como titular da actividade, pois incluso ser máis proactiva co propio Concello a hora de buscar pois unha solución. Entonces nós vamos a votar a favor. Ten a palabra Patricia. Ben, pois o Partido Socialista tamén vai apoiar totalmente esta moción. No mandato anterior xa demandamos as actuacións de mellora nos vestuarios, estuvemos ali e vimos as condicións nas que estaban e, bueno, non entendemos que sigan sin facerse ali as actuacións necesarias para seguir coa actividade que se desenvolve ali. E despois, con respecto a descarga de túnidos neste porto, que foi no seu día, como xa ben dixeron os meus compañeiros de goberno, pois un dos portos máis importantes, pois é verdad que houve varias cuestións, non que non é unha sola, sino que varias. Entón nos pedimos pois eso, que haxa esa relación coas empresas consignatarias e que se intente buscar pois alternativas. Creemos que pode haber outras alternativas, importante, e é verdade, eu estou un pouco co concelleiro, con Eloi, que non é só unha cuestión, non ha de ser unha cuestión fácil, pero que entre as dúas administracións que somos, pois debemos de poñer o foco nesta atención, porque é unha actividade moi importante para o Concello da Pobra, e non deberamos de deixala ir así como se está indo, porque é moi triste ver o porto a día de hoxe que casi que non veñen os barcos á Pobra do Caramiñal. Ten a palabra Xosé Lois. Ben, pois de Nos Pobra tamén vamos a apoiar esta proposta. Entendemos que esta situación de risco que existe nunha instalación, nunha infraestructura das características do porto comercial, pois é preocupante, e o problema que temos de depender dunha materia prima que non temos nas nosas augas nin a suficiente como para suministrar ás nosas empresas conserveiras, pois é un problema, e sempre pode estar aí esa espada de Damocles sobre unha actividade destas características. Por tanto, calquera alternativa que se poda buscar para darlle uso que merece unha infraestructura desas características, pois benvida esa, non? Supoñemos que Portos de Galicia xa terá esa preocupación, e esperemos pois que efectivamente leve a cabo os acordos deste punto e se estudien que posibilidades existen. Falábamos antes do respeto institucional. A mí me lembro cando os diputados e diputadas do Partido Socialista viñeran aquí, e gracias á mediación da Concellería Socialista
para entrevistarse cos empresarios. Foi lamentable o que aconteceu, señor concelleiro. Despois de confirmar a súa asistencia, pois botáronse para atrás. Despois de recibir chamadas de Portos de Galicia, non sei en que términos. Pero claro, cando a administración da que depende a túa empresa te presiona desa maneira, pois é entendible que pois se botaran para atrás e nos deixaran pois ali tristemente na porta, que nin tan siquiera podemos entrar ás instalacións dando unha rolda de prensa, e foi lamentable. Que problema existirá en que os representantes da ciudadanía no Parlamento galego veñan a Pobra, comproben o estado e a situación dos vestiarios, que non podemos levarlos hasta ali, e que problema habrá? Se a democracia do Partido Popular, sinto decirlo, pero é así. Por lo tanto, espero que tamén teñan en conta ese segundo punto, que coñecen perfectamente o problema, porque eu sí que estive ali coa anterior presidenta de Portos de Galicia, e sí que comprobamos pois o lamentable estado no que se atopan esas instalacións que necesitan melloras máis que evidentes. Desde Nos Pobra consideramos que a entidade de Portos de Galicia non funciona correctamente. Cremos que había que darlle un cambio radical, e un deles, por exemplo, sería constituir unha comisión na que houbera un representante de cada concello, porque temos unha entidade desas características incrustada no centro urbano, no centro histórico da nosa vila, incrustada con un decreto aprobado por a Constitución da Comunidade Autónoma, non? Foi cando despois se creou Portos de Galicia e pasaron a ver terreos como pois o Xardín, como o Recheo que se fixo no seu día, como outros máis, como o Colexio Fernández Varela, todos están en propiedade de Portos de Galicia. Aprobouse na DEUP de 2019 a reversión dos terreos da Praza Alcalde Segundo Durán e do Parque do Castelo e das Pistas, e pasaron 4 anos e todavía non se levaron a cabo. Por lo tanto, aproveito esta moción para indicar que estaría ben que aceleraran un pouco esos trámites e nos devolveran os terreos que son nosos, porque así o recoñeceu o Consello de Ministros nos anos 76, que recordar, e dende aquela pois temos ese conflito. Hai un novo presidente, non sei se vai a traer novos aires ou van a ser os mesmos a institución, pero dende logo que lle fai falta un cambio e pensar de outra forma o Movemento Portos de Galicia, porque non só é unha opinión de Nos Pobra, nin de o PSOE, nin de o BNG, sino que moitos alcaldes e alcaldesas do Partido Popular opinan o mesmo que estou dicindo eu aquí. O Porto ten que ser colaboración estreita co Concello, e estaría ben que se constituíra esa comisión onde pudera estar o alcalde ou unha concelleira ou concelleiro, escoitar o que se fala nesas reunións, coñecer de primeira man todo o que hai que escoitar. Isto, claro, é unha utopía que estou solicitando agora, ao gallá no futuro, pois hai esa posibilidade dende a Xunta de Galicia. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, creo que es común a todo el mundo la preocupación por la falta de actividad. No es nada que a nadie se lo oculte, ¿no? La realidad es que las circunstancias del mercado cambian, varían, y las condiciones sobre todo son las que son. Hay cosas contra las que se puede actuar y otras que son casi imposible hacerlo. Los cambios en la vida social y en la forma productiva, y sobre todo en el proceso productivo de transformación de las materias primas, va variando con los tiempos gracias a la forma, a la tecnología y a los procesos que van evolucionando para ser competitivos y poder tener una continuación en el tiempo. Creo que todos somos conscientes de la dificultad, somos conscientes de la realidad, pero yo creo que también somos conscientes de que existen esos contratos. La dificultad es que nuestro puerto está centrado y pensado en una actividad productiva en la proximidad de toda la comarca, casi toda establecida y sobre todo a un producto casi concreto. El primer interesado en que haya más movimientos es Portos de Galicia. Al final es una instalación que ustedes ven, decir que los primeros interesados que haya movimientos son ellos. Los primeros interesados que las cosas funcionen son ellos. Pero Portos de Galicia no puede ser una empresa comercial que busque clientes. Puede ser una empresa que busque productos que para después venderlos. Eso creo que es el objetivo, la forma de actuar de otras administraciones en otras épocas o en otros países. Porque tienen que poner los instrumentos y las herramientas necesarias para que la actividad se desarrolle, facilitarlas, garantizando la seguridad de las instalaciones de las personas y de los bienes, y sobre todo en este caso la seguridad alimentaria de un producto que requiere una manipulación y una
transformación para que todos, cuando lo consumamos, tengamos una seguridad en ese sentido. Es curioso, yo me alegra ver que realmente todos coincidimos en la misma historia, porque oye, sus formaciones políticas en su momento, algunas de ellas se oponían a la construcción del muelle comercial. Es curioso, es decir, creo que oye, es bueno ver y reconocer que las cosas y las circunstancias van cambiando. Antes decíamos que no y ahora por lo menos reconocemos que ha sido algo bueno, productivo y sobre todo interesante y transformador para nuestro municipio durante muchos años. Esa preocupación yo creo que la tenemos todos, pero también creo que es bueno, sobre todo, ser conscientes de la realidad y cuando se plantea una alternativa, pensarla, estudiarla, porque todo tiene consecuencias en la vida. Hace años hubo una empresa que quiso establecerse en este puerto y en otros puertos de nuestro entorno para realizar una actividad diferente, con posibilidades de tener éxito, pero al menos intentar mover mercancía de otra manera. Y todas las formaciones políticas se han opuesto. Entonces, bueno, yo creo que también es ser irresponsable, que igual que decimos que se hagan cosas, pues a proponer. Y sobre todo cuando hay propuestas, al menos tener la responsabilidad por un lado y sobre todo la visión por otro de intentar hacer las cosas de otra manera, porque esto todos veíamos que el mercado cambiaba no hoy, ni hace 3 meses, ni hace 6 meses. Esto es una tendencia ya de hace 8 años, que cada vez está más agravada y que cada vez, por desgracia, irá más. Y entonces hay que tener eso, en cuenta esas cosas para tomar decisiones. Eso lo vuelvo a decir. A mí me sorprende agradablemente que todos los que antes se oponían al muelle ahora estén a favor de él y que quieran que mejore y que crezca. Pero creo que también hay que ser serios y no traer, cuando se plantean opciones y propuestas de explotación de una forma alternativa, decir que no a todo. Al menos, y si decimos que no a todo, también plantear una posibilidad de una opción. En cuanto a las instalaciones, creo que las instalaciones cumplen los requisitos legales y sobre todo totalmente establecidos, porque hay que ser rigurosos en la seguridad, hay que ser rigurosos en el tema medioambiental, en el tema sanitario y sobre todo en el tema de la seguridad, de la manipulación y el trabajo de las personas. En el tema de los vestuarios, todos sabemos cómo están los vestuarios. Puertos de Galicia le propuso a los consignatarios 2 opciones distintas: construir los puertos de Galicia y cobrarle un canon por ellos, o que ellos lo construyeran y pagaran la utilización del espacio. La respuesta de los consignatarios fue ninguna. Entiendo que probablemente es ninguna porque las circunstancias económicas iban variando y afrontar una inversión de cualquier tipo, una actividad que tú ves que se reduce cada día, pues es complejo y difícil. Pero no es culpa de la administración no dar opciones y posibilidades y soluciones, porque la realidad es la que es. Entonces, oiga, lo que hay que proponer alternativas, no solo demandar que alguien busque mercados, sino tenemos que proponer alternativas entre todos. Tenemos que ser imaginativos y sobre todo propositivos. Nosotros somos conscientes de la dificultad y sobre todo del pilar que supone para nuestro municipio lo que ha supuesto en los últimos años el puerto comercial. Queremos que siga siendo. Por eso somos conscientes y sobre todo estudiamos y tenemos mucha prudencia cuando se plantean alternativas. Nosotros las apoyamos, ustedes las rechazan. Digan ahora ustedes cuál es la alternativa que ustedes proponen. Porque la realidad es la que es. La realidad es que los puestos de trabajo han disminuido. Usted habla de 100 trabajadores, hace 5 años eran 200. Es cierto que hay alguna consignataria que alguna ya se ha reestructurado y otras probablemente tengan que hacerlo. A concelleira Rosana do portavoz do BNG, por favor. Bueno, pues efectivamente, felizmente coincidimos, pero coincidimos na diagnose. Claro, coincidimos na diagnose e logo no tratamento, a verdade é que creo que diferimos un pouco, cando menos un pouco. Vostedes din que fai moitos anos, 8, dixo vostede, que se está vendo pois que Porto vai a menos, que as condicións do mercado cambiaban, que, en fin, que a economía globalizada iba a influir tamén en este tipo de cuestións, que parece que non, pero influen, e vostede, señor Durán, seguro que o sabe moitísimo mellor que a min.
Pero claro, se hai 8 anos isto o vía todo o mundo, como é que o titular desas instalacións, o único ente que ten competencias sobre esas instalacións, mirou para outro lado desde hai 8 anos? Claro, tamén xa sabemos, xa sabemos, señor Durán, agradecemos en todo caso que o, bueno, se hai algún despistado que non lo lembre, pero en todo caso xa sabemos que Portos de Galiza non é unha empresa. Xa o sabemos. E non é Portos de Galiza, efectivamente, quen se ten que dedicar, cando menos ao 100%, a buscar outras actividades para o porto comercial. Pero, dende logo, o que non pode facer Portos de Galiza é os cartos, volvemos outra vez aos cartos, verdad, públicos de todos os galegos e galegas, cruzar os brazos, pechar os ollos, mirar para outro lado e deixar abandonada unha instalación que, volvo a insistir, é moi importante que a xente saiba que o Porto da Pobra depende única e exclusivamente de Portos de Galiza, porque máis, se o Concello quixera, que non é o caso, porque non pode, pero quixera facer algún tipo de actividade nese porto, ni siquiera podería, porque non estaría limitado precisamente polas competencias e pola titularidade que son do goberno galego. Ben, entón, por que hai 8 anos se o víamos todos? Que pasa? Portos de Galiza non o vía? E se o vía, por que non tratou non de buscar mercado? Ou non de solucionar o problema ao 100%, que xa dixemos todos aquí, que non depende única e exclusivamente de Portos de Galiza? Pero cando menos, e nós nese sentido, nesta moción, estamos trasladando o sentir das empresas consignatarias deste Concello. Cando menos, dialogar cas empresas consignatarias deste Concello, sentarse con elas e tratar entre todos, de poñer posibilidades encima da mesa que Portos de Galiza, como administración, seguramente teña moitas máis posibilidades de leválas a cabo, de efectivizalas, que as propias empresas elas solas. Aquí do que estamos falando unha vez máis é de colaboración, neste caso público-privada, se vostede quere, é dicir, Portos de Galiza, que é o titular da instalación, máis as empresas que teñen a súa actividade nesa instalación que é titular de outros. Sentémonos aquí e tratemos de buscar unha solución, porque neste momento o que temos é que efectivamente podemos lamentarnos todos e todas moitísimo, pero temos un titular de unhas instalacións que leva, dixo vostede, non eu, leva cando menos 8 anos sin preocuparse desta cuestión. Pero non só leva 8 anos cando menos sin preocuparse desto, que é gravísimo, sino que leva tamén uns cuantos anos non preocupándose do mantemento desas instalacións. E leva, eu non quería introducir aquí cuestións a maiores, pero desde logo o que dixo o señor Piñeiro é algo que en outro momento teremos que tratar aquí tamén, para que cada quen se posicione, e isto é do que se trata, verdad? Antes falábamos de debater aquí todos os asuntos que nos atinxen. O señor Piñeiro tiña toda a razón cando decía que nos concellos galegos, os concellos costeiros galegos, temos, a parte de moitísimos problemas, un problema que se chama Galiza, que ten a titularidade de uns terreos que non se están utilizando para a actividade portuaria, que os concellos pagamos, verdad, o seu mantemento, a súa limpeza, a recollida, que non son nosos, son de Portos de Galiza. Entón, este tema vou non a deixar a un lado, porque é en este momento colateral, pero é grave, moi grave, e efectivamente, isto ni siquiera é unha cuestión de cores políticas, do Partido Popular, que se teñen pronunciado públicamente a respeito de que Portos de Galiza ten que resolver o dos terreos sin actividade portuaria en trama urbana dos concellos. Tenno que resolver. Ben, ao que vamos. Se estamos todos de acordo, eu supoño que esta moción do Bloque Nacionalista Galego pode salir ou salirá por unanimidade, e eu non sei se quere retrotraer vostede, vou rematando, señor alcalde, non sei se quere vostede retrotraer cando
fala do posicionamento de outras forzas políticas a respeito do porto, das instalacións portuarias, non sei se quere retrotraer a máis de 20 anos atrás. Non sei se quere retrotraer a eso, porque unha cousa, e non hai que confundir, non digo que fora premeditadamente, pero non hai que confundir o que foi o posicionamento das distintas forzas políticas a respeito da construción dese porto como se construeu. Tampouco esquezamos, remato, tampouco esquezamos que a propia confraría deste concello, a propia confraría manifestouse en distintas ocasións, precisamente a respeito da ubicación e da construción dese porto comercial, porque logo xa vimos que pasou nos bancos marisqueiros. Entón, non sei se quere vostede retrotraer a 20 e pico de anos atrás, eu creo que non ven a conto, non? En todo caso, é Portos de Galiza quen ten que preocuparse, quen ten que chamar cando menos as empresas que están nesta actividade, sentarse, falar e buscar as alternativas entre todos, sabendo, efectivamente, de antemán, que non é un tema fácil. E, dende logo, e non hai outra escapatoria, é Portos de Galiza quen ten que dedicarlle cartos, orzamentos a arranxar as instalacións portuarias que meten vergonza. Sí, nada, moi breve. Nada, simplemente comentar dúas cousas respecto dos vestuarios que comentaba o portavoz do PP. Bueno, non sei se falaron ou non falaron, non sei que os fun a ver, están mal, o que está ben, están mal. Depois sí que estou de acordo con vostede en que si Portos non é unha empresa privada, non ten que buscar actividades, pero respecto ao que comentaba usted, cando se quixeron facer outras actividades, bueno, hubo cierta oposición a que se pudera facer. Claro, eu non creo que fora tanto opoñerse a facer outras actividades que non fora as cargas de túneis, senón que as instalacións actuais, tal e como se conciben, non estaban preparadas ao mellor para afrontar as dúas cousas. Entonces, bueno, creo que aí, insisto, sí que lle tocaría pois ao mellor a Portos adaptar a instalación para poder ter outros usos, pero bueno, insisto, é un tema que as dúas administracións debemos colaborar. Creo que estes puntos son moi factibles, non teñen para min ningún tipo de polémica, eu vou a apoiar como dixen, nada máis. Bueno, pois é un pouco curioso, non? 8 anos de abandono de Portos de Galicia. Que curioso. Gracias por recoñecelo públicamente, porque si a nós tamén nos parece moi curioso. Eu non dixen que estuvera de acordo coa construción do muelle, senón do porto, senón dixen outra cousa, falei da actividade. A construción do porto trouxe os seus problemas, creo que porque non foi construído como se debera, non? Porque así está acabando cos bancos marisqueiros. E tampouco dixen que estaba de acordo en que quixera que crecera ese muelle, porque creo que tampouco é a solución a este problema. A realidade que vostede facía referencia é que a actividade se está acabando, vese mermada a actividade de descarga de túneis a de marisqueo, esa é a realidade que está sufrindo o porto da Pobra do Caramiñal. E creemos que Portos de Galicia, evidentemente, como xa dixeron os meus compañeiros, sabemos que non é unha empresa, pero sí que ten competencia e ten que facer xestións coas empresas consignatarias como máximo responsable que son. E me parece tamén un pouco grave que diga que as instalacións cumpren. O sea, eu non sei se vostede estuvo dentro, pero de verdad que as actuacións son necesarias. E é verdad que lle deron aos traballadores, que lle deron opcións, diferentes opcións, é moi fácil, non? Balóns fora e construído e xafado tal e como se estaba mermando a actividade e tal e como estaba indo a actividade económica. Era moi fácil decirlle a eles que se fixeran cargo dos vestiarios. Creemos que Portos de Galicia tiña que haber feito outras actuacións, porque eso non é decente para cambiarse e para facer a súa actividade. Non é decente, non é humano. E vou a reiterar por último, como xa dixeron tamén os meus compañeiros, que Portos de Galicia é un problema para os nosos concellos. E o di eso, todos os alcaldes e alcaldesas de diferentes colores de políticos. É un verdadeiro problema para os que estamos afectados por Portos de Galicia e que teñen que resolver de unha vez por todas. Por eso que nós vamos a apoiar esta moción
tan necesaria para o noso Concello. Ben, intentarei ser breve porque vai ser tamén repetirme, non? Sobre se estamos a favor ou en contra do peirao comercial, como se iso fora o máis mínimo xeto de debate de hoxe, anos despois de que se debatira eso. Nos pobres nació no 2014, se cadra debería de restar ben, e o mellor os problemas empezaron fai 9 anos, non fai 8, foi que o nacemento de Nos Pobra, non sei se será eso. Mire, eu acabo de buscar así na prensa rapidamente, e no 2018 incrementouse nun 30% a descarga de túnidos e de sal no peirao. Eu cando empezou esta crise, esta problemática, non o sei exactamente porque non estou dentro dese sector e o descoñezo. Para mí o problema si empezou cando se construiu o porto para depender de un produto que viña de outros países e de caladoiros que non sabíamos canto tempo se iba a manter para destruir un ecosistema que está considerado o máis productivo do mundo, porque o destruímos literalmente. Por lo tanto, eu non quero entrar no debate de estou a favor ou non do porto, pero si existe, está aí e hai que sacarlle o máximo rendimento, por suposto, unha vez que está feito. Que vais decirlle? Sobre o tema dos vestiarios, sí, eu coñezo a tasa que lle querían cobrar aos consignatarios a cambio, claro, así calquera administra. Si por cada actuación llevas a cobrar unha tasa que te vai a compensar o 100% do investimento, pois sí, pero claro, non foron capaces de asumilo e a consecuencia é que os consignatarios non, pero os traballadores e traballadoras da descarga son os que sufren eses vestiarios, esas condicións infrahumanas, que hai algún espazo que, bueno, a verdad que doe ver iso, non? Que foi algo parecido como encontramos aquí as dependencias onde estaba a brigada de limpeza viaria, que por ser de limpeza viaria entendo que merecían menos e supoño que os traballadores da descarga pois tamén merecen menos que outros traballadores e traballadoras. Portos tiña que facer o imposible para solucionar ese problema, con fan investimentos noutros portos de mellora a veces moi cuantiosos, non? Porque, por exemplo, o noso é o único porto que eu coñeza, por lo menos desta importancia, que non ten unhas dependencias a disposición da cofradía para guardar aparellos, para guardar o que sexa. Non ten, hai moitísimos que teñen, pero vamos, superficies enormes e naves enormes dedicadas a ese servizo. Por lo tanto, a deixadez é manifesta e a solución hai que buscala, como sexa, porque ao final, quen está pagando, pois, como digo, son esos traballadores e traballadoras. E sobre o que decía, de que todas as formacións políticas se opuxeron a esa proposta que hubo dunha empresa que podía ser máis ou menos interesante, vamos a ver, o que non se pode facer é darlle unha concesión a unha empresa encima da superficie que están utilizando as empresas da descarga, os consignatarios e as empresas consignatarias. Era o que pasaba. Se ti superpoñías nun plano o que estaba previsto para esa actividade, que era descarga de contedores, e vías o plano que te presentaban os traballadores, os empresarios, os consignatarios, e vías que era imposible manter as dúas actividades. Que o mellor tiña sido a solución de futuro porque ahora íbamos a ter este problema. Bueno, a tempo de poñer os contedores sempre estamos. A nós nos preocupa moitísimo o impacto paisaxístico que teñen a descarga de contedores nun concello como o noso. Por eso, entre esas solucións, nos gustaría que foran, se é posible, outras. Si ten que ser con contedores, bueno, habrá que limitar a altura na que se poden apilar e intentar que o impacto paisaxístico sexa o mínimo, porque nós ao final pois somos un concello de interés turístico e pretende defender os seus recursos paisaxísticos e da súa potencialidade. Por tanto, non nos vamos a posicionar ahora a favor ou en contra da descarga de contedores, porque non é o obxecto da moción, non se expresa en eses términos, pero sí quero lembrar nese momento como foron feitas as cousas. Se terían feito de outra maneira, pois o mellor os consignatarios non protestaban. Se estivera organizada a descarga de outra forma, ou se tivera ampliado o peirao hacia dentro, ou calquera outra posibilidade que permitira o manexo desa máquina enorme que descarga os contedores e que necesita un radio de xiro tremendo, e un risco, non se pode estar traballando cerca dela, porque, bueno, un risco evidente para as persoas, para os vehículos e para calquera outro tipo de actividade que se pode producir. Por lo tanto, claro, aquí estamos igual que cando se fixo a ampliación do polígono. A ampliación do polígono, lo lembro perfectamente. A ampliación do polígono había que facela baixo a lei e non permitindo ilegalidades e todo o que pasou co polígono. As cousas ben feitas se poden discutir a outro nivel, as cousas mal feitas hai que condenalas desde o principio. É igual que, por exemplo, o centro de saúde, ou a súa proposta de centro de saúde de encasquetalo nun polígono sin aparcadoiros suficientes e con todas as consecuencias que iso podería ter. Non son as ideas de base as que se discuten, que senón moitas veces son xa as propias maneiras de facelo, de executalas, que son nefastas, son pésimas.
sempre recordo a primeira contestación que chega da Xunta de Galicia sobre a proposta do Centro de Saúde. Vaya rematando, sí, señor concelleiro. Sí, que se me estou indo polas ramas, pero é certo. Estivemos en contra de todas as formacións políticas, non recordo se estuvo o Partido Popular ou non, porque se fixo como se fixo e non por o objetivo final, que habría que estudialo definitivamente en outras condicións e veríamos se era necesario ou non aprobar o noso Concello. Bueno, yo me gusta que no ponga en mi boca lo que no he dicho. Yo no creo que no he dicho en ningún momento 8 años de abandono. Hablo de 8 años porque desde 2016 creo que es el pico de mayor movimiento del puerto, empezó a descender. Y el que ve la realidad la ve, y el que se pregunta y sobre todo habla con gente que es especializada y que trabaja en esos temas, sabes el porqué. Tema puntual de un año puede ser un año. Es la tendencia, todos sabemos por qué es, bueno, o cuando nos preocupamos y hablamos con la gente que sabe, sabemos por qué. No es porque se haya abandonado, porque yo sigo diciendo que las instalaciones cumplen con la normativa, si no estaría sancionado, me supongo que todos. Sé que ahí se han propuesto alternativas de distinto tipo, incluso he invitado a los consignatarios a que planteen otras opciones y no se han planteado. Entiendo que es dificultoso en las circunstancias económicas en las que se está, porque el futuro es complicado y complejo, pero también entiendo que está muy bien pedir. Hay que colaborar. El primero que tiene que colaborar es el ayuntamiento, porque creo que quien más nos incide es a nosotros, no a Portos de Galicia, que es el titular de la instalación. Creo que hay conversaciones que las ha habido siempre. En el 2009 estaba viendo ahí un artículo donde la presidenta de Portos decía que estaba en conversaciones con los consignatarios, con todos estos, para buscar opciones y soluciones. Pero también es que cuando se plantean opciones y soluciones que son factibles, son viables y son, oye, en su momento a lo mejor pueden ser dificultosas, sin duda. Pero la realidad es que el mercado va por donde va. Si queremos, oye, que las cosas funcionen como nosotros queremos, así nos va. Las cosas no van como uno quiere muchas veces, sino que va pues, por las circunstancias del mercado, de la realidad, sobre todo un mercado global, donde las circunstancias no las marca uno mismo, que a veces vayan en contra de lo que uno preferiría. Cuando se hizo la instalación, la propuesta de la instalación de una empresa puntera que quería hacer un proyecto piloto para un tema de containers, y todos ustedes votaron que no. El resultado, esa empresa que una de sus filiales tiene 24 mercantes, ¿sabe usted dónde está operando y trabajando? En Marín. ¿Es cierto que iba a ser complicado, complejo, dificultoso? Sí, pero la realidad es que hemos perdido una oportunidad. Y es que después, oiga, de perder la oportunidad decimos que todo resciende. Claro, es que a veces hay que ser valientes, aunque a veces nos equivoquemos. Miren, le pongo otro ejemplo, ya que sacó el tema del alcalde. Ayer fue un día grande para Rianxo y un día triste para el sector industrial de la Puebla. Ayer se inauguró una conservera que podía estar en la Puebla si en 8 años hubieran conseguido algún metro cuadrado de terreno industrial. Nos congratula que al menos ahora mismo pues parece que ya han consensuado ustedes una ampliación del polígono y a ver si la consiguen. Porque si no, veremos más imágenes como esas. Pues claro, parece que las decisiones son totalmente gratuitas. Parece que, oye, nos oponemos a todo y no pasa nada. Bueno, pues oiga, ustedes además, que son un equipo de gobierno, y cuente que vamos a apoyar la moción, ustedes que equipo de gobierno que incluso, oye, me supongo que sus pretensiones está a gobernar la Xunta de Galicia, ¿cuál es su propuesta? Díganos cuál es su propuesta. Pero hasta ahora todo es decir la culpa es de los demás. Portos de Galicia tiene que hacer, no sé, tiene que buscar mercancía y traer a los proveedores y los fabricantes y los transformadores para la mercancía. Pero oiga, creo que aquí cada uno tiene su responsabilidad. Los que en su momento han desechado un planteamiento que se ha demostrado que es factible, viable y de futuro en otras instalaciones, alguien tendrá que asumir responsabilidades, ¿o no? Ustedes solo miran para otro lado, solo es criticar. Aparte de buscar culpables, hay que buscar soluciones, señores. Y la realidad es que el muelle comercial está como está. La realidad es que el sector industrial de nuestro municipio está como está. Y los dos puntales más fundamentales de nuestro crecimiento y sostenibilidad económica y laboral, pues están en peligro. Que sí, que todo es mejorable, pero instalaciones cumplen, que se hacen planteamientos, porque me supongo que el ayuntamiento, que tiene concesiones administrativas, cuando las concede y cuando se las otorga a alguien, en su pliego de condiciones, que yo he visto alguno, exige que se mantengan. Y con esto no quiere decir que sean culpables ni los trabajadores ni los consignatarios, pero cada uno tiene que asumir sus responsabilidades. Las instalaciones tienen que estar acordes al trabajo, y si no, que lo denuncien, porque
El primero que es riguroso, entre otros, es la inspección de trabajo. Si no cumple, si está tan desastroso como ustedes dicen, la inspección de trabajo le mandará un expediente a alguien, supongo, pues oiga, si esto es como ustedes lo describen, pues oiga, dejémonos de engañar. La realidad es la que es. Pero cuando nosotros advertimos que la realidad es la que es y que el mercado no va por donde uno quiere, sino que va por donde va, ustedes, oiga, no, todo que no y otra cosa, y sigamos igual. Y hoy pagamos ese precio. Y cada vez va a ser más dificultoso, porque seguiremos pagando ese precio. Porque las decisiones, si se aciertan, serán buenas y productivas, como cuando se puso el muelle comercial, y creo que eso es indiscutible. Ahora, los errores también se pagan. Esa empresa que os está moviendo contenedores, mejor o peor, vaya rematando, por favor. Está trabajando en otro puerto. Pues, oiga, porque la gente es libre de invertir su dinero donde quiera. Es libre de trabajar donde le facilitan las cosas, no donde le ponen pegas. ¿Es complicado, complejo, dificultoso? Sí. Pero teníamos que haberlo intentado también. Si no, al final nos pasará como siempre, o como nos pasó en el futuro antiguo, que nada funcionaba, nada se hacía. Después todo lo criticamos. Miren, los responsables de que no haya industrias nuevas en el municipio son ustedes, esta corporación. Lleva 8 años gobernando, algunos junto unos años y otros otros. Los responsables de que el muelle se está moviendo son ustedes, que son los responsables, son los que están ahí sentados. Asumen una responsabilidad y son corresponsables de que las cosas funcionen. Son corresponsables de que las cosas. Está bien. Y creo que estamos hablando de algo muy importante. Tan importante que, fíjese, nosotros lo vamos a apoyar. Porque es parte de nuestro presente, pero tiene que seguir siendo parte de nuestro futuro. Ten o último turno a portavoz do BNG, a concelleira Rosana. Efectivamente, volvemos a concordar, señor Durán. Volvemos a concordar en que la realidad es la que es. En eso xa concordamos de partida. E claro, a realidade é a que é. Pero a realidade é que o Concello, sexa quen sexa o goberno do Concello, non pode ser responsable do que está pasando nun porto que é titularidade de Portos de Galiza, Xunta de Galiza, e que o Concello ni siquiera pode entrar. Si vai ali, calquera representante municipal, si vai ali, non lle deixan entrar. Entende? Porque non é da súa titularidade. Por lo tanto, non pode o Concello ter responsabilidade sobre o que pasa no porto. E la realidade é la que é, efectivamente. Sabe por qué? Dixo vostede, outra vez, non eu. Vostede dixo que unha empresa que tiña a posibilidade de vir para aquí, que dispón de 24 buques mercantes, pois resulta que está ubicada en Marín. Vostede sabe, señor Durán, a quen pertenece o porto de Marín? Ni idea, non? Pois xa llo dicimos nós, mire, búsquelo en Google, mire, sabe a que, sabe a quen pertenece o porto de Marín? O porto de Marín é un porto do Estado. E as tasas que se pagan en un porto estatal, os servizos que ten un porto estatal, incluso as conexións que ten un porto estatal, non as ten un porto de titularidade autonómica, non as ten, e os servizos non os ten porque Portos de Galiza non quere que os teña. Non quere que os teña. Entón, vostede foi a escoller unha empresa que se quería ubicar na Pobra do Caramiñal, que non se ubicou e que se acabou ubicando en Marín, que é un porto xustamente onde a Xunta non pinta nada. Por que sería que se ubicou en Marín? E claro, e agora xa falando de onde se ubican as empresas, non me podo abstraer non me podo abstraer de que incluso nos ven a culpabilizar ao goberno da Pobra do Caramiñal de que non temos aquí unha empresa como Cerqueira, que se acaba de instalar en Rianxo, porque aquí non temos chan industrial. Oiga, vostede sabe onde estaba inicialmente e originalmente a empresa Cerqueira? En un concello limítrofe, Ribeira. 36 anos gobernado polo Partido Popular. 36 anos gobernado polo Partido Popular. E Cerqueira foise de Ribeira. Por que tiña que vir a Pobra se tampouco tiñamos que ter, se tampouco tiñamos chan industrial? Iría. Si lo tuviéramos, estaría en Ribeira. Si Ribeira o tuvese 36 anos gobernado polo Partido Popular, Cerqueira estaría donde estivo sempre, en Ribeira. Igual que esta empresa de 24 portos está en Marín e non está na Pobra, porque é un porto do Estado e non é un porto de Portos de Galiza. Remato.
Remato. Cando falamos da mellora das instalacións do Porto, señor Durán, non estamos falando única e exclusivamente dos vestiarios, que efectivamente, antes decía algún concelleiro ou concelleira que daban pena. Non, eu dígolle porque eu sí tamén estuven ali. Sabe o que dan? Noso. Auténtico noso de que haxa unha administración e de que haxa unha administración como Portos de Galiza que cobra tasas hasta por respirar e que teña esas instalacións como estén. Dá auténtico noso que esas instalacións estén como están. Entón, señor Durán, efectivamente as cousas están como están. Vostede lembrase que quen ten que manter o Porto, quen ten que poñer os cartos para ter mantemento no Porto autonómico é Portos de Galiza. Vostede sabe, e aí sí que é moito máis atrás de 8 anos, vostede sabe, que o sabe, evidentemente, pode negalo, pero o sabe como sabe todo o mundo, que Portos de Galiza, titular do Porto da Pobra do Caramiñal, comprometeuse unha e 100 veces ca confraría deste concello a facer os famosos ocos, aquelas canles que iban a permitir a circulación da auga para dinamizar precisamente as correntes que non afectaran ao marisqueo. Sabe cantas veces se comprometeu a Xunta de Galiza? Cada vez que hai eleccións xa se compromete, e fora de eleccións algunha que outra vez tamén. Pero isto hai moito máis de 8 anos, De maneira que, e para resumir e para rematar, porque da pouco ten máis volta, verdad? De maneira que temos unha entidade que pagamos todos diarios, non me refiro, porque mire, pregúntelle vostede ás empresas consignatarias Vaya rematando, señora si, por exemplo, os buques que veñen poden, nalgún caso, sequera amarrar os cabos para atracar o buque, si os poden amarrar sequera aos norais que están instalados. Non poden. E que me dice que sí? E de quen é responsabilidade? Do Concello. É responsabilidade do Concello. En fin, remato. Aquí o importante, máis alá de discursos absolutamente demagóxicos, verdad? E absolutamente que tratan de confundir, o importante é que todos estemos de acordo en que hai unha actividade que a todos nos interesa que se manteña, esa, e a do marisqueo tamén, e incluso que se potencie, verdad? Eso é o importante, e tamén é moi importante que acordemos, efectivamente, que quen é titular das instalacións leve a cabo o seu mantemento precisamente para ter máis servicios e para que no futuro empresas que se van a portos do Estado pois poidan vir tamén a portos autonómicos. Mais nada, señora alcalde. Vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Vamos a facer un breve descanso de 10 minutos, por favor. Rogo puntualidade porque a ver se nos dá tempo a rematar.
Bueno, para agilizar isto un pouquiño máis, a ver o que nos dá tempo, vamos o segundo turno vai a ser da mitad de tempo, vale? De 2 minutos e medio. Vamos a pasar logo ao... Sí. Sí, viene el reglamento orgánico. Sí. Aunque nunca se vino aplicando hasta ahora, en puridad es lo que debería hacer. Bueno, pois vamos a pasar ao punto 7, moción do Grupo Municipal do PP relativa ao rexeitamento dunha posible lei de amnistía. Ten a palabra o portavoz do PP. Bueno, como al final parece que todo el mundo parte tiene mucha prisa, vamos a tratar de ser breves. Tenemos una moción de algo que creo que está de todos conocidos estas últimas semanas, a raíz de las últimas elecciones generales, donde se está planteando que para llegar a un gobierno y sobre todo gobernar en unas circunstancias donde no se han ganado las elecciones, está dispuesto a traspasar ciertas líneas y ciertos planteamientos que a nuestra manera de ver no debía ocurrir nunca. Por eso lo que tratamos es una moción genérica que se está planteando en todas las administraciones de nuestro Estado, de España, donde en contra a lo que entendemos nosotros que es saltarse el ordenamiento jurídico y es establecer una amnistía para unas personas que en su momento han transgredido el ordenamiento jurídico, se han saltado las leyes, han sido condenados aquellos que tuvieron la valentía de enfrentarse a la justicia, aquellos que han escapado o se han ocultado en un maletero, pues están todavía pendientes de que se entreguen, y que realmente condenados y que después el gobierno pues incluso los haya indultado, aunque nosotros entendemos que no es la forma correcta de actuar. Saltándose la diferencia, sobre todo la separación de poderes y sobre todo lo que es más importante, la convivencia y la legalidad establecida desde el año 78, que se aprobó la Constitución que rige y que ordena nuestro ordenamiento jurídico y sobre todo nuestro día a día. Por eso lo que proponemos es que se receite cualquier tipo de amnistía e indulto generalizado para cualquier grupo de ciudadanos, sea cual sea su delito. Se considere que el imperio de la ley y la expresión de la voluntad popular, tal como establece el preámbulo de la Constitución y compromete a todos los poderes y a todo su cumplimiento, animar a los dos partidos mayoritarios a que lleguen a un tipo de entendimiento para que la situación y sobre todo la gobernabilidad de este país no dependa de minorías independentistas, y dar traslado a los acuerdos a la presidencia del Gobierno, a la vicepresidencia primera del Ministerio de Asuntos Económicos, a distintos organismos públicos de nuestro gobierno. Ben, nada, moi breve. Eu vou votar a favor e ademais, nada, simplemente explicar que independientemente de que eu vote a favor, algúns dos meus compañeros posiblemente o facan noutro sentido, temos claro que somos un equipo de goberno plural, polo tanto, en certos temas discreparemos, este é un deles, eu simplemente voto a favor, eles respetan a opinión, que nadie pense que isto dá pé a que nos enfademos ou que teñamos algún tipo de problema a nivel de goberno, que sei que se vai a, seguramente, bueno, algún podrá interpretar ou querrá interpretar desa maneira, porque, bueno, hai xente moi mal pensada, pero nada deso, simplemente por aclararlo. Bueno, pois eu vou a votar en contra esta moción, posto que por ahora non hai ningunha lei de amnistía, co cal estamos falando de algo que supuestamente se di por aí. Eu non lle escoitei ao presidente do goberno en funcións, a Pedro Sánchez, decir que vai aprobar por ahora unha lei de amnistía, con esas palabras non, pero si lle escoitei, dito así, apostar por el diálogo como la única forma de garantizar el progreso y la convivencia en Cataluña. Eso sí que lle escoitei. Diálogo que é moi necesario e que ten que servir para superar esa división que non para de profundizar na ruptura, non? E que nos generou tanta discordia. O camiño creo que é a convivencia e a cohesión, é o entendemento e o progreso económico e social con Cataluña. Sin eso, nunca este país estará unido. Entón, eu creo que
é momento de acabar con esa discordia que hai con Cataluña, que o necesitamos todos os españoles, e creo que aí é onde está traballando Pedro Sánchez. Gracias, señor alcalde. É curioso, non? Moi curioso. Na mesma sesión plenaria non se pode cuspir para arriba, está claro. Na mesma sesión plenaria atopámonos con que non se pode, bueno, non se considera acaído debater aquí o tema do respeto institucional entre a Xunta de Galiza e o Concello da Pobra. Ise claramente que é unha cuestión que hai que levar por outros cauces e, sin embargo, pois esa, efectivamente, o pleno do Concello da Pobra, un foro absolutamente ideal para debater sobre unha moción do Partido Popular a respeito dunha amnistía, unha lei de amnistía, primeiro, que nin existe, e aquí la realidad non é la que é, porque non existe ninguna lei de amnistía, e vostedes, curiosamente, traen unha moción para rexeitar unha lei que non existe, o sea, de maneira preventiva. Hoxe, o Partido Popular, non sei se outra, bueno, PIP tamén manifestou o seu apoio á moción, van manifestar o seu rexeitamento a unha lei de amnistía que non existe. Bueno, pois, esta é a maneira de facer política do Partido Popular. E a nós o que nos parece, e vou intentar ir rápido e ser breve para, efectivamente, que dé tempo a, bueno, a falar de todo o que temos que falar neste pleno, a nós o que nos parece é que esta é unha maniobra absolutamente que pon a funcionar todo a maquinaria, verdad, de propaganda electoral do Partido Popular para tapar, por exemplo, o que ocorreu onte e o que vai a ocorrer mañán no Congreso dos Deputados e Deputadas, que é que un señor que se chama Núñez Feijóo, que presideu este país 13 anos, pois non vai conseguir ser presidente do Estado. Entón vostedes a todo iso tratan de tapalo e búscanse, bueno, pois disculpas como esta, rexeitar unha lei de amnistía que non existe. Pero non só tratan de tapar iso, que xa é bastante e é grave, ter que tapar a un señor que, a pesar dos votos, resulta que non vai poder ser presidente porque 30 segundos. Porque vivimos en un sistema parlamentar, pois é así. Segunda cuestión. Vostedes, o Partido Popular, tradicionalmente, de sempre, de toda a vida, opóñense a calquera avance democrático e tamén a calquera recoñecemento de dereitos. Por exemplo, vostedes votaron en contra, opuxéronse, vou rematando, opuxéronse ao dereito ao aborto para as mulleres neste país. Opuxéronse ao dereito para as persoas homosexuais a contraer matrimonio. E así, absolutamente todos os dereitos democráticos que unha poboación debe ter. E remato con unha última frase. E falando de amnistía, porque teño que ir moi rápido, non queremos deixar pasar que a única amnistía que houve nos últimos 40 anos foi precisamente a que puso en marcha o Partido Popular, que no ano 2012 que foi unha amnistía fiscal, e que o que se dedicou foi a decirlle a todos os ricos que defraudaran e que eran en moitos casos corruptos que se podían ir para casa que non tiña consecuencias. Por lo tanto, evidentemente o BNG vai a votar en contra de que vostedes non queiran que haxa dereitos democráticos no noso país e en este Estado. Ten a palabra Xosé Lois, de Nos Pobra. Ben, intentarei tamén ser breve. Estamos efectivamente en contra desta moción, xa por expresado por as miñas compañeiras, unha lei que non existe, eu non sei como posicionarme frente a algo que non podo estudiar, ver exactamente o que di e que consideran ilegal sin saber o que pon. Verdadeiramente pois sorprendente, non? Unha lei preventiva hai que poñer a tirita antes da ferida. Eu pois descoñezo en que términos se están producindo as negociacións, sei o que se ve na prensa, o que se di, pero cando haya unha proposta definitiva, pois teremos unha postura máis definida. Por entrada, eu súmeme por completo as palabras da concelleira Patricia Lojo, que o que fai falta en Cataluña non é máis represión, non é máis leis en contra de, sino que é diálogo e chegar a acordos. Sí, efectivamente, o penso, teño dereito a pensar libremente e como me parece oportuno, vale, señora concelleira? Sí, vale, pero deixe facer comentarios polo bajini porque é bastante molesto. Ben, a seguinte
unha afirmación que nos parece realmente preocupante é a condición ilegais que poñen os partidos independentistas. Pero cales son as condicións ilegais? Que condicións son as que están poñendo que son ilegais? Porque eu non sei cales son ilegais, porque se se aproba unha lei de amnistía estará aprobada, supoño. Xa será impugnable donde sexa, pero será legal en todo caso. As condicións que poñen os partidos independentistas nos gustarán máis ou menos a maioría da sociedade, pero polo menos non temos que soportar as condicións que estaríamos vivindo se a suma de Vox e PP chegara a ter posibilidades de gobernar, non? Porque estaríamos falando de negacións do cambio climático, estaríamos falando de negación da violencia de xénero, fomentando a xenofobia entre as persoas que veñen ao noso país a traballar dignamente, os dereitos LGTBI e tantas cousas que estamos vendo e que nos preocupan moitísimo. Eso sí que é preocupante. O que fan os partidos independentistas non deixa ser algo parecido que fixeron tamén con gobernos do Partido Popular, no? Que é pedir melloras nos seus territorios, como pedimos absolutamente todos os territorios para cos gobernos do Estado en cada momento. E eu confío en que o goberno que salga elegido finalmente, pois que faga un reparto o máis equitativo e xusto posible entre as comunidades autónomas. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, yo creo que hablamos de derechos, pero hay una cosa que está clara, creo que hay una Constitución que hay que respetar. Habrá quien no le guste, y soy consciente de que aquí presente habrá quien no le guste, pero hay que respetarla. Son las normas que tenemos. Parece que hablamos de democracia y no respetamos la norma básica de nuestra democracia, que es la Constitución. No sé qué democracia es esa, cuando lo que queremos es imponer una forma de actuar totalmente distinta, diferente y discriminatoria. Creíamos que los españoles no fueran todos iguales. Hablamos de diálogo. No sé si el diálogo es cambio de criterio, porque aquí parece que el diálogo debe ser cambio de criterio. Que hace 2 meses decimos que no va a haber la amnistía y hoy no lo negamos. Hoy los que quieren ser amnistiados dicen que es condición sine qua non y que, oye, es cierto que no se ha aprobado, pero es cierto que la situación es de tal gravedad que creo que hay que tomar una postura preventiva ante ello. Después es tomar una postura posterior ante ello. Si a ustedes les parece mal, entiendo que a ustedes ideológicamente pues les beneficiará o lo pensarán, o yo que sé, incluso ustedes se plantearán la independencia también dentro de su forma de política de pensar la sociedad en la que vivimos. Pero los que creemos que somos mayoría en este país, pues pensamos que al menos hay que respetar la Constitución. Y que es inconstitucional, igual que es inconstitucional plantear un referéndum. Es lo que pone la norma. Pero mire, y es más, yo ahora le digo, la amnistía esa fiscal que habla es legal y constitucional, si no nadie lo hubiera. Si no, el Tribunal Constitucional no lo hubiera permitido. Le gustará o no le gustará, sin duda. Igual que a Nos Pobre, bueno, la voz probante de Nos Pobre, me supongo que al resto de su partido. Pero la realidad es que hoy las normas son para cumplirlas. Y que no debemos permitir que una minoría sea independentista, porque es independentista y así lo reconocen, y creo que no es nada que no sea una verdad, quiera romper la estabilidad y sobre todo la seguridad de este país. Porque ya no hablamos solo de una amnistía, hablamos de referéndum, de autodeterminación, algo que no está contemplado en nuestro ordenamiento jurídico. Pero bueno, claro, podemos cambiar de criterio. Primero era una cosa y es otra, y vamos a traer al juzgado, y vamos a garantizar la rebelión, y vamos a endurecer las penas, y vamos a hacer todo, y hacemos todo lo contrario. Uno es consecuente de lo que dice, lo que hace, y todos, cada uno puede interpretar que los tiempos van de un sentido u otro. Por eso, como la gravedad es extrema a nuestra forma de ver, tenemos una moción para que algo no ocurra. Cuando ocurra ya veremos lo que hacemos. Pero lo que tenemos es para que algo no ocurra. Si ustedes piensan que está bien, pues voten a favor, y si no, pues voten en contra. Pero nosotros tenemos claro cuál es nuestra postura y nuestra defensa de la Constitución y el ordenamiento jurídico de nuestro país, que nos lo hemos dado democráticamente, con sosiego y con tranquilidad en la transición que ustedes tanto denotan. Concelleiro Eloi, ¿no? Patricia. Bueno, a mí me parece moi ben que vostedes poñan todo o que acaba de decir, pero sobre que base? Sobre que argumentas algo que non existe? É que eso que está desfacendo en todos os concellos o Partido Popular de presentar esta moción nos concellos, ademais, cando eu creo que se ten que debatir donde se ten que debatir, que non é precisamente o que máis lle preocupa, creo que aos veciños da Pobra do Caramiñal, que seguramente lle preocupe máis a moción do POS a que ven agora, máis que a da amnistía, pero sobre todo cando non tes a lei da amnistía diante, cando non atendes, cando non podemos debatir sobre nada porque non existe unha lei da amnistía para que traia unha moción sobre ela, é que non ten sentido común, prever algo que tampouco sabemos en que se basa e en que se fundamenta.
para nós non ten sentido, co cal vamos a votar en contra. Cando se dé, entón despois, se queres, volvemos a debatir. Portavoz do BNG. Grazas. Señor Durán, vostede di que podemos tomar unha postura ahora, no? Que é a previa, no? A esa lei, se é que se vai a dar esa lei, que logo podemos tomar unha postura a posteriori. Eu xa lle anticipo que o posicionamento do BNG vai ser o mesmo despois que antes. Sabe por qué? No, claro, igual que o de vostedes, vostedes xa nos... O sea, agora están planteando un posicionamento que van a seguir mantendo pase lo que pase, E máis, mire, vostede fala de Constitución, e claro, das cousas hai que falar con certo coñecemento de causa. Eu retolle de verdade, que no próximo pleno nos diga aquí que o alcalde o introduza como primeiro punto de orde do día para que o señor portavoz do Partido Popular lle explique aquí a toda a corporación en que artigo dos 169 artigos da Constitución fala de amnistía. Porque vostedes enchese a boca a decir que é anticonstitucional cando non aparece na Constitución. A Constitución non fala da amnistía. É máis, precisamente porque non fala da amnistía, cabe unha interpretación precisamente desa norma para que caiba. Entón, o primeiro que ten que saber, señor Durán, é que na Constitución, en todos esos artigos da Constitución, non se fala de amnistía. Iso é o primeiro que hai que saber para debatir desto. E remato, porque é volver outra vez ao mesmo, sabe o que nos preocupa a nós, señor Durán? A nós preocúpanos que cada vez en este país e en este estado se poidan exercer, ter a posibilidade de exercer cada vez máis dereitos. Ter dereitos non significa que todos os vayamos a exercer. O Partido Popular posicionouse no seu momento en contra do divorcio. Eso non quere decir ter ese dereito, non quere decir que todas as persoas deste estado nos vayamos a divorciar, pero existe ese dereito para quen o queira exercer, igual que o do aborto, igual que o do matrimonio homosexual e que moitos outros que sistemáticamente o Partido Popular votou en contra. Por qué? Porque son vostedes, e así os defino e así remato, os antidereitos democráticos. Antes, durante e despois. Non hai outra. Grazas. Non vou intervir máis, simplemente reafirmar o noso voto contrario e sumarme as palabras das concelleiras. Pois remata o portavoz do Partido Popular. En un régimen democrático se rige por lo que decida la mayoría. Si la mayoría de este país establece su constitución, que no puede haber un referéndum de determinación, no puede haberlo, aunque me entiendo que haya minoría que quiera hacerlo. Esa es la grandeza de la constitución que tenemos, fíjese, que permite a gente que está en contra de ellos, como ustedes, con su formación política en muchos aspectos de nuestra constitución, manifestarse libremente sobre ello. Sí. Mire, no, es que tampoco pone la constitución española que esté prohibida la esclavitud. Y creo que no existe en ningún sitio. No, es que sí, no pone en ningún sitio. Pues yo le reto yo a usted que me diga dónde pone la Constitución española que está prohibida la esclavitud. Pues cuando quiera. Pero bueno, mire, yo fuera de los temas técnicos, todos sabemos lo que estamos hablando, lo que nos referimos, y que no vamos a convencernos, sinceramente. Es obvio, no vamos a emplear más tiempo realmente de necesario para debatir. Seguimos pensando que es necesario anticiparse porque la realidad es la que es. Porque los cambios de criterio ya sabemos lo que son, o los cambios de opinión, perdón, y a dónde nos desembocan. Ojalá nos equivoquemos, fíjese, ojalá no haya que debatir nada de esto más. Será un logro de la sociedad española. Los términos lo contrario, y por eso lo traen. Vamos a proceder a votación. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada a moción por 7 votos a favor. Pasamos ao punto 8, moción do Grupo Municipal do PP relativa á renuncia á execución de determinadas obras do post-2018 e post-2019. Bueno, después de tener conocimiento de que la alcaldía ha renunciado a distintas obras del 2018 y del 2019 por no poder acometerlas en el plazo establecido cuando se concedió esta ayuda y cuando se terminaron esas obras,
Pues lo que pedimos es saber si realmente hay un compromiso firme por escrito y fiable de la Diputación de que ese dinero no se pierde, pero independientemente de eso, lo que proponemos es que se repruebe el gobierno anterior y la alcaldía y los distintos concejales por no ser capaces de ejecutar sus presupuestos y esas obras en obra y que asuman la responsabilidad tanto económica como social que ese perjuicio ha causado a los vecinos de la Puebla. Ten a palabra Eloi. Ben, bueno, aquí eu vou dividir a moción en dous asuntos. O primeiro, respecto das obras do 18 e do 19, é verdad que a min, bueno, eu de feito eu transmití aos compañeros, é verdad que considero que non me gusta que non estén feitas, deberían estar feitas, non todas están na mesma situación, tamén ustedes saben, o que pasa, bueno, gusta moito retorcer o lenguaxe, pero depois a min o curioso desta moción é que aquí o Partido Popular nos di que descoñece, é dicir, xa nin pregunta, descoñecen se existe un compromiso por escrito, pero nas redes aquí ustedes xa o afirmaron tranquilamente, sí, tranquilamente, é dicir, a mí non me pide, vale, pero entonces é vale, pois entonces é retorcer as palabras, que é o que estou dicindo, estamos de acordo. Ben, respecto desto, yo dirán os meus compañeros, efectivamente o que se fai é renunciar a executar no prazo establecido, pero hai un compromiso efectivamente de que esos fondos veñen no posto 24. Polo tanto, a postura responsable para non perdelas é haber feito precisamente o 31 de xullo que ustedes poñan aquí esa renuncia, vale? Porque, señor Durán, mire, si eu estuvera aí, eu estive aí, ainda que, bueno, polas lindezas que me dedican, estou ben aquí, pero se usted estuvera aí, a postura responsable que usted teria que tomar é a mesma que adoptou este equipo de goberno, vale? Entonces, podo compartir, incluso fíxese, podía compartir con usted a moción se dixera, bueno, pois mire, non nos gustou que estas obras non estén executadas, un acordo en positivo que non volva a pasar, perfecto, pero bueno, aquí piden reprobar o anterior goberno, xa me dirá, porque aquí falta xente do anterior goberno, entón reprobaralo, xa non están todos, pero tampouco ten moito sentido. Entonces, en principio, nada máis. Patricia. Ben, pois xa un pouco Eloi o explicou, non? Había unha data límite para executar estas obras e ao non chegar, pois a decisión responsable era a que fixo este goberno, non? Por iso, por tomar esa decisión e facer os trámites necesarios para que nos incorporen no pos do 2024 todos esos cartos que se estaban destinados a eses proxectos, co cal efectivamente non hai ningún problema para os veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal, porque eses cartos van a vir para o noso concello no próximo pos. Cousa que non pasaría se a Diputación estuvera gobernada polo Partido Popular como estuvo. Eso non se podría haber feito. Pero, gracias á xestión de agora, non hai ningún problema, nin os veciños van a ter ningún prexuicio cos cartos do POS, porque virán no 2024 e se retomarán moitos dos proxectos. Co cal, penso que foi unha decisión responsable que tomaría calquer persona que estuvera no goberno, fósemos nós, fósedes vós, porque é o que había que facer responsablemente. Portavoz do BNG. Bueno, cando gobernou a Diputación o Partido Popular non existía o POS. Pero bueno, ás veces está ben aclarar determinadas cuestións, porque eu quero falar, para debatir esta moción, que é moi sano debatir, pois quero falar de cuestións incorrectas, porque ás veces as incorreccións, cando se utilizan de maneira demagóxica, se convierten en mentiras. E aquí hai varias. Primeira, poñen un parágrafo nos orzamentos ficticios do ano 2022. Os orzamentos non son ficticios, son reais. E a partida orzamentaria para as obras 18 e 19 si existen, onde ten que haber que son nos orzamentos na Diputación e, por suposto, nos nosos orzamentos. E isto lle preocupa moitísimo ao Partido Popular,
nos plenos da Diputación non fan máis que preguntar porque a Diputación ten nas súas arcas 300 millóns e por que non os gasta. Pois non os gasta porque eses 300 millóns son dos concellos da provincia, vale? Porque son dos concellos da provincia que están destinados a obras ás cales poden renunciar e que despois se reasignan. E aquí partimos da seguinte incorrección que parece máis preocupante. E é dice no último parágrafo, descoñecemos se existe un compromiso por escrito fiable e contrastable por parte da Deputación. Isto é grave, Isto é grave porque é ter unha oposición, temos neste concello unha oposición do Partido Popular pois mal informada. E ora non se veñan queixando de que non teñen acceso a esa información. Foi publicado no BOP as bases reguladoras do post-2023, donde se recolle a posibilidade de renunciar e que despois eses fondos van volver a ser reasignados en posteriores. E foron publicadas, como ben dixen, no BOP e están a súa disposición nos expedientes do Gestiona que falan do post-2023. Pois, como viña dicindo, son incorreccións e, polo tanto, minten. Este concello non ten que devolver os cartos do POS. Este concello non ten que devolver os cartos do POS. Este concello o que fixo foi renunciar a esas partidas que van ser reasignadas no POS 2024. Porque así está recollido no escrito, na acta e nas bases do Pleno da Diputación. Non é noso problema se temos unha oposición mal informada. Ben, esa parte do que quería dicir xa se explicou, porque os orzamentos ficticios é sorprendente que sigan dicindo eso. Temos a obrigación de poñer esas partidas aí. E vostede pensa que a finais do 2022 xa sabíamos se íbamos a chegar a tempo a rematar estas obras ou non? Evidentemente que non o sabíamos. Era imposible saberlo. Porque por lo que lle vou explicar a continuación, como íbamos a retirar, a nosa intención era executar todas esas obras e tiveron os problemas que tiveron, que xa se explicaron algunhas delas en máis dunha ocasión. Tamén repito moi outra vez aquí nos argumentos a repercusión económica e sobre todo que o incremento vai a imposibilitar, non sei que. Bueno, realmente ata eso é certo que se incrementaron os precios e todo demais, pero bueno, hai unha marxen de competitividade entre as empresas. Ata agora non hubo que declarar deserta, bueno, unha pequena actuación, pero as grandes obras, o módulo cuberto, o parque infantil, o módulo de atletismo, o parque infantil cuberto, non tiveron ese problema, sino que foron, hubo unha empresa que se perdetou, máis de unha, resultou adjudicataria e tivemos problemas serios coa empresa. De feito, pois estamos tratando de solucionalo e de resolver o contrato con esa empresa porque é imposible. O parque infantil cuberto está licitado, pasou por completo o prazo de execución e non fixeron absolutamente nada. Entonces, eso, claro, hasta que punto é responsabilidade do goberno? É responsabilidade de unha lei de contratación que obliga a publicar como pode parecer o máis oportuno, que bueno, que en realidad está provocada por todos os casos de corrupción que existiron no noso país e que obrigan a facer este tipo de leis que prevén un control exhaustivo por parte da administración local para que non se produzan ese tipo de causas. O compromiso por escrito existe, xa está perfectamente explicado e evidentemente outra cousa que quero dicir, se nós non tiveramos esa garantía, seguiríamos hasta o último momento intentando executar esas obras, por suposto, que íbamos a facer. Motivos de por que se retrasaron esas obras? Pois xa o expliquei moitas veces. Aí hubo unha pandemia, vostede me vai a decir, bueno, hubo concellos que hubo pandemia e non tiveron problemas, bueno, e hubo outros que sí, e tiveron problemas de diferente índole, e nos dedicamos moitísimo esforzo a controlar todo o que estaba na nosa man a pandemia. Nos equivocamos ou non? Desde o punto de vista electoralista, posiblemente sí. Era mellor non preocuparnos tanto e ao mellor pois centrarnos máis en este tipo de cousas, pero desde o punto de vista da responsabilidade de poder dormir tranquilo pola noite, pois non, nos fixemos todo o posible e nos centramos en loitar contra a pandemia. Cando rematou a pandemia e quixemos reiniciar, se expliquei varias veces, permisos caducados e había que volver a solicitalos e todo máis, retrasou. Nos centramos en orden cronolóxica e en obras concretas como o módulo cuberto, como o parque infantil, o módulo de atletismo e o parque infantil cuberto, e a obra de ampliación que lle recordo que era unha moción do Partido Popular, a obra de ampliación da rúa da estrada que vai da Ponte a Banda Seca,
e xa lles expliquei varias veces o acordo que había daquela con persoas para que nos cederan os terreos, pois resulta que unha persoa xa non está, ahora xa non están dúas delas, e unha delas, por desgracia, nos últimos meses da súa vida, nos últimos anos, pois non perdeu memoria tamén, e nin tan siquiera se lembraba de ter falado comigo. Pois son circunstancias bastante difíciles de prever como alcalde e como goberno e como os responsables de executar as obras. Temos esa posibilidade, a Diputación non la concede, o cal é de agradecer moitísimo o POS sí que existe desde fai anos, o que é novo, a novidade que fixo o goberno da Diputación do Partido Socialista é o plan único, que tamén foi unha ventaxa para os concellos, que non tiñamos que presentarnos a tantas subvencións para conseguir os cartos, sino que ahora nos dan os cartos directamente e os gestionamos da mellor maneira que nos parece oportuno. Por lo tanto, agradecer a Diputación esa posibilidade e veremos, estudiaremos que proxectos presentamos este ano e, bueno, os coñecerán, espero que pronto, si sale a convocatoria tamén pronto, pois temos que traerlo ao pleno. O portavoz do PP ten a palabra. Yo no he criticado la decisión responsable, es la única posible. Sí que le digo, si estuviera ahí, las obras estaban hechas, no estaríamos hablando de obras que no se hacen. Es la realidad. Ahora, si a usted le parece bien y todos los demás justificar que obras del 2018, 2019, 2020 estén sin hacer, pues oiga, cada uno debe decir una cosa y lo contrario. Es cierto que llegado a un punto de donde se pierde el dinero o hay la opción de recuperarlo, pues oye, la decisión está clara. Pero nosotros lo que pedimos es responsabilidad a quien tomaron este tipo de decisiones y se equivocaron, porque se equivocaron, porque otros ayuntamientos nada. Es decir, yo entiendo los argumentos porque ya me los han dicho de antes, no los comparto, porque oye, lo de la Puebla es significativo. Nos dicen incluso que llegan, pero después las obras que se adjudican no se hacen. No sabemos si es porque el dinero no llega o por ya lo sabremos cuando se vayan resolviendo los expedientes. Pero la realidad es que no se hace nada. ¿Que han fallecido personas? Sí, pero ya han tenido ustedes 2 años anteriores para cerrar la operación. Es más, cuando una obra se propone al POS, una de las cláusulas es que tiene que haber los terrenos a disponibilidad, ¿eh? Entonces cometemos no sé si un delito, ¿no? Cuando estamos haciendo una obra en un sitio que no tenemos disponibilidad para acceder. No lo sé, no critico esas cosas. Lo único que estoy diciendo, y esa moción que traemos, es, primero, desconocemos si existe el compromiso. Lo desconocemos, y lo decimos en la moción, fíjese, no me avergüenzo de ello. Y pedimos un escrito que nos dijeran sí, pero claro, como hay mucha, el respeto institucional no se nos ha contestado todavía. Será porque eso, el respeto, pues, pedimos documentos, pues, está. Me parece muy bien que esté en el expediente, pero yo no tengo acceso a todos los expedientes, mire usted, porque tengo que pedirlos. No, yo no lo tengo. Yo no lo tengo. Y cuando pido, y no pasa nada, mire, si lo tengo en ese expediente no pasa nada, si está reconozco que lo tengo en el expediente, pero entonces cuando pido algo, lo lógico es que me conteste, mire, ya lo tienes que adjudicar, no pasa nada. Eso es respeto institucional. Pero cuando nos contesta, oye, si nosotros ya reconocemos que no lo sabemos, solo estamos pidiendo que nos lo confirmen, y siempre suponemos que, oiga, ustedes tienen la confirmación de que el dinero no se pierde, si no, esto sería mucho más grave. Pero lo único que estamos diciendo es que alguien tiene que ser responsable de que las cosas no se hagan en tiempo, plazo y formas, porque la responsabilidad de no hacerlo, con las justificaciones que tenga, nos va a llevar a que esas obras son inasumibles con ese dinero, cuando antes se podían ejecutar según los presupuestos que ustedes tenían. Y nos ha llevado sobre todo, y más grave todavía que el dinero, es que los vecinos no han disfrutado de sus bienes y sus usos y sus servicios que podían haber estado disfrutando durante todo ese tiempo. Ahora, ustedes, como nunca son culpables de nada, pues nos dirán lo que hay. Pero bueno, esto es lo que tenemos. Y es lo que pedimos. Y es lo que pedimos. Bien, nada, moi breve. Eu dixen ao principio que as obras non estuveran feitas, a mí non me gusta. Eu xa dixen. Eu dixen aos compañeros, non por eso vamos a romper o goberno, non se preocupe, eu sou moi claro con eles, non sei, por eso este usted tranquilo. Respecto de responsabilidad, pon usted aquí, non o digo eu, sí, pon usted aquí, sí, claro. E despois, insisto, está moi ben manipular as palabras, pero bueno, penso que é responsable decir o que hai. Aquí o que se fai é renovar un prazo para executar unhas obras. E insisto, non todas estaban na mesma situación. Había obras xa adxudicadas. Hubo un problema ca empresa adxudicataria. Problema que lle pode pasar en calquer concello. De feito, pasa. Como pasa para sabelo, hai que estar nun concello. E hai que ter, pues, ciente experiencia de como van estas cousas. Entonces, bueno,
Simplemente eso, non vou a tampouco a darlle máis voltas. Moitas gracias. Públicos a estivera de facer comentarios que para mí me parece que son bastante desagradables, sobre todo cara a un representante público que é un concelleiro e que está manifestando cando menos a súa opinión, vale? Bueno, pois el no seu turno de palabra di o que considera oportuno e, bueno, se considera oportuno manifestar que isto non vai supoñer ninguna rotura, pois está moi ben, pero que aparte eu, como compañeira e membro deste goberno, estou orgullosísima de terte como compañeiro, orgullosísima do traballo que está desenrolando nas súas concellarías e claro que habemos de seguir así. E ora xa, centrándonos, me toca a mí, non? É igual, quen non o sabe facer. E ora vou a centrarme xa na moción e falar de dúas cuestións que me parecen importantes. Primeiro, resulta que agora eu que penso que a veces non sei se hai falta de comprensión lectora ou se utiliza mal a linguaxe. Primeiro, resulta que ora respeto institucional, non te respeto institucional, é que este goberno, ou cando menos o BNG, lle diga ao Partido Popular como ten que facer o seu traballo. Simplemente acceder a un expediente, que todos accedemos a un expediente cando preparamos as mocións ao pleno, donde está toda a documentación e donde estaban as bases reguladoras do post-2023, donde exactamente decían que se podía facer con eses fondos, que xa decimos é renunciar e tamén os iban a volver a asignar. Segunda cuestión, acaba de decir o portavoz do Partido Popular, o señor Manolo Durán, que se vostede estuvera aí, supoño que sería como alcalde, iba a executar, as obras estarían rematadas. Bueno, pois eu penso que se ten que plantexar, pegarlle unha chamada de teléfono a seu compañeiro do Partido Popular, o alcalde de Arteixo con maioría absoluta, que renunciou a obras do POS do 2017. E xa para rematar, decir que non podemos aprobar esta moción porque o acordo está incompleto. Voulle a dar un dato. Na provincia da Coruña, os concellos que dependen de máis permisos para executar obras maioritariamente do POS son Muros e a Pobra do Caramiñal. E dependen de autorizacións que lle teñen que dar outros organismos como son Patrimonio, Augas de Galiza, etc., etc. Todos eles dependentes da Xunta de Galiza, que tardan meses e incluso anos en dar informes de algún tipo para poder executar as obras. Polo tanto, votamos en falta que tamén había que reprobar o que é o goberno da Xunta. Polo tanto, deixemos xa de manipular, deixemos xa de mentir a veciñanza, non o mellor no pleno, pero sí en outras redes e en outros foros donde non se pode debatir e donde todo vale. Este goberno non ten que devolver os cartos do POS 2018-2019, porque figura nas bases, na acta e no acordo plenario da Diputación de que poden e van a ser reasignados no POS 2024. Xosé Lois, de Nos Pobra, ten a palabra. Ben, eu quero recordar aquí como empezou o goberno de Nos Pobra no 2015 e as dificultades que tíamos tremendas para aprobar proxectos no POS. Éramos 4 concelleiros frente a unha oposición dura e que chegou a haber situacións nas que se levantaron e marcharon do salón de plenos e que non querían aprobar o POS. Os proxectos que presentamos nos primeiros POS eran malos proxectos, porque non había posibilidade de chegar a acordo ninguna cos partidos que tiñamos que negociar e daquela nos obligaba a veces a facer proxectos en tempo récord. Por exemplo, o do camiño do que falamos, o do Banda Seca ao Castro, foi un deles. Fixo o aparellador en unha mañán, porque bueno, eu estou mirando para o frente, por favor, que é a miña postura natural. Está falando o conselleiro de Nos Pobra. Vou falar, sí, evidentemente. Sí. Vale. Vamos a ver, a bo entendedor, poucas palabras bastan. Vale. Entonces, ese foi un problema que tíamos daquela. Ese proxecto era imposible de executar por moitos motivos e non valía realmente para o que se pretendía. Hubo que reformalo e é verdad, sí que nese trámite o primeiro proxecto non contemplaba ampliación, o segundo sí, e foi un erro, debía de estar xa atado de antes, ten toda a razón do mundo. Pero se dou esa circunstancia, e con ese, con moitos outros proxectos que facían que fora complicado pois chegar a executalos en tempo. O que falaba a concelleira dos permisos, eu lembro de solicitar un permiso
unha obra que necesitaba permiso de costas, permiso da ASI, da Agencia de Infraestructuras, e de Augas de Galicia, e nos chegaba un permiso cando outro xa estaba caducado. Que eu me pregunto por que nos teñen que poñer límite de execución 1 ano, 2 anos. É que é imposible entender cando realmente tardan máis tempo en contestar moitos deles. Ahora ao final cambiaron, iso é certo tamén. Patrimonio cambiou, Augas de Galicia cambiou, porque non lleguei outro remedio, porque era imposible de xestionar. E efectivamente, os concellos costeiros temos ese problema, temos a Portos de Galicia, recordo que para a modificación do Polígono 2 tiña que informar Portos de Galicia, é increíble. Portos de Galicia, Instituto de Territorio, o POL, Costas, Concelleiro, vaya rematando. Todos os demais permisos que temos que conseguir para poder executar. Efectivamente, pois nos seguintes postos moitas veces renunciamos a facer obras importantes para os veciños e veciñas e intentando presentar aqueles que non necesitan de ningún permiso, e tamén recurrindo sempre ao gasto corrente, porque ao final pois é moi fácil de tramitar con as administracións tan lentas a hora de conceder permisos. E efectivamente renuncian máis concellos a obras por os problemas que poden ir surdindo, que aquí foron máis do normal. Remate xa. Nun goberno en minoría, con a capacidade de traballo que tiñamos e co que tiñamos que loitar aquí nesta son de plenos, pois bueno, pois foron as consecuencias que agora sufrimos. Bueno, yo solo manifiesto una realidad que creo que es constatable. Si las autorizaciones tardan o no, soy consciente de que tardan, pero tardan a todo el mundo. La verdad es que ser dirigente. ¿Ustedes han tenido dificultades? Sí. Que nosotros nos hemos levantado del pleno también. Ustedes no dialogaban con nadie también. Y no fuimos los únicos, no. Oiga, ustedes vienen aquí y había que probar lo que querían, pero no pasa nada, ¿eh? Le vuelvo a decir, pero nosotros somos responsables de lo que hemos hecho, pero ustedes son responsables porque estaban ahí. Y son los que son responsables de hacer las cosas. A mí no me venga ahora diciendo, oye, dando pena. Oye, la realidad es la que es. Si usted no sabe cómo funciona... No, es usted el que está tratando de justificarse. Es usted el que está tratando de justificar lo que no han hecho por culpas de los demás. Y la realidad es que los únicos responsables de lo que ocurre en el ayuntamiento son ustedes. Antes decía la portavoz, la concejala de tal, que si Portos es de la Xunta es el responsable de todo. Pues sí, las cosas que pasan aquí son la responsabilidad suya. O suya, bueno, en este caso es suya porque hablamos de la legislatura pasada. Y la realidad es la que es ahora. Todas las circunstancias, todo es un cúmulo de, supongo que no buscados, yo no busco intención en ello, nunca lo he buscado, ahí se me entiende, solo fastidio, pero no voy a dejar de describir lo que es la realidad. Y no lo he hecho yo solo, miren, dejar que ahora mismo los apoye, me parece bien, forma parte del gobierno, ya sé que no va a cambiar de postura y me parece todo lo correcto que él quiera. Oye, hace un año les criticaba por tardar 7 años en hacer una inversión. Este retraso habla por sí solo de la forma de trabajar de este gobierno. Se refería a ustedes, aunque ahora le respalden. Sobre actuaciones también del POS. Esto es lo que hay. ¿Y sabes lo que decía? Decía que el mal estado de las vías municipales no puede ser achacable a la pandemia. Que las vías se estropean, no por la pandemia. Pero hoy nos respalda, si no pasa nada. Si la gente es libre, como decía el otro, de cambiar de opinión. Pero la realidad es la que es. Y la realidad es que, oiga, no vamos a ser capaces de ejecutar esas obras con ese dinero. Usted y yo lo sabemos, y supongo que los demás también. No, podemos hacernos... Mira, igual que usted nos decía cuando se adjudicó el módulo de atletismo. Mira, sí, se adjudicó, sí. Por eso se ha acabado. Por eso se ha realizado. Porque le llegaba el dinero y le sobraba. Hasta hicieron una rebaixa de 10.000 euros. Hicieron una rebaixa de 10.000 euros. Si antes no me dejan hablar con los demás, pues oiga, yo creo que debemos de ser coherentes todos. José Lois, por favor. Ya lo dije antes, ya se sabrá cuando se acabe el expediente de cancelación o de eliminación de licencia los motivos. Cada uno pondrá los suyos y veremos cuál es la. Pero esta es la realidad. Nosotros queremos que como políticos, igual que ustedes exigen a otras y otras administraciones que asuman responsabilidades, ustedes de asumir la suya. Partiendo de la base, le vuelvo a decir que no creo que fuera algo intencionado. Pero es que es una realidad. Es una realidad que incluso gracias a la Diputación no se pierde dinero, pero es que todos lo sabíamos, que el plazo era 5 años. Parece que ahora descubrimos que todo se acaba ya. Oiga, nada, si ustedes sigan diciendo que no pasa nada, que vaya rematando, que esos errores hay que entenderlos, hay que comprenderlos y que la culpa es de los demás. Esa no es la realidad de nuestro mundo. Bueno, vamos a proceder a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións?
Repetimos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois voto de calidad del alcalde, non queda aprobada a moción. Quedan solo 2 minutos, xa non dá tempo a... Vale, pois punto 9, moción do Grupo Municipal. Sí, hai que... Bueno. Hai que acabar a las 12. Aí ás 12 hai que acabar. Bueno, se queredes, vale. Punto 9. Punto 9. Punto 9, moción do Grupo Municipal do PP relativa... Ah, pero bueno, como el di que... si queredes... Bueno, non queda problema, é un minuto. Vale, sí, nada. Sí, nada, ás 12 remata, pero faltan 2 minutos. Punto 9. Moción do Grupo Municipal do PP relativa á instalación de rede de abastecemento de agua potable nas Carrouchas e Rosende. Ten a palabra o portavoz do PP. Bueno, pues eso, con el ánimo de ser breves, es decir, creo que todos somos conscientes, porque ya ha venido al pleno en varias ocasiones, la dificultad que tiene en el abastecimiento y saneamiento los vecinos de la Carrocha, como en otras zonas de nuestro municipio. Creo que en el de ellos está más agravado porque el abastecimiento, no tenerlo cuando tienen la conexión a 150 metros, podría haber sido solventado de forma, pues sobre todo rápida y diligente, teniendo voluntad para ello. Incluso se aprobó una partida presupuestaria para hacerlo y no se ha realizado. Por eso lo que proponemos es que se acometa con urgencia lo antes posible el suministro de agua y traída a todos los vecinos de la Carrocha, aunque sea de forma provisional, y que se incluyan en las dotaciones del próximo año el saneamiento para estos núcleos rurales que lo necesitan. Eu simplemente decir que vou votar a favor. Tamén vou decir. Digo? Non digo? Sí. Estamos perdendo o tempo e xa estaba debatido. Bueno, eu digo que vou a votar a favor desta moción. Por favor, que estamos falando. Vamos a votar a favor desta moción, concordamos en que é necesario facer esa actuación, pero tamén creo que o Partido Popular tuvo 16 anos para facer esta obra, o sea, que vir ahora así, con este paripé, en fin. Eu che vou asegurar que este goberno non vai a tardar 16 anos en facer esta actuación. Ahora ben, tal e como di aquí, por urxencia e o antes posible, non, vamos a facer de maneira responsable e xa está encamiñado esa problemática. Queremos votar a favor de todas as obras de saneamento. Penso que todas son urxentes e prioritarias, pero que lóxicamente hai que planificarlas. Intentarei ser breve, porque a verdad que non gostei explicar bastantes cousas sobre esta moción. Quero que xa me escoitaron decirlo máis dunha vez. O único veciño que veu a falar comigo durante o tempo que fun alcalde é un veciño que ten o abastecemento a 20 metros da súa parcela. O único veciño que veu falar comigo. A 20 metros da súa parcela hai veciño, e non é oriundo da Pobra, pero bueno, ten os mesmos dereitos porque ten aquí unha propiedade. Pero hai veciños e veciñas da Pobra que viven aquí e que pagaron ampliacións de rede durante o goberno do Partido Popular de hasta 125 metros. Porque a pesar de que o señor Castro mo negou aquí no pleno,
o que facía o Partido Popular moitas veces cando levaba un servicio era deixalo a esos 100 metros para que fora o último veciño o que tivera que pagar esa diferencia. O problema empezou o ano pasado cando hubo unha sequía importante e entonces hubo problemas cos pozos. Como tamén ten manifestado aquí, me acordo, o señor Dieste, cando se falaba de levarlle a agua a Uxo, sabe se os veciños a queren? Pois realmente non o sabíamos. Como non sabemos si a queren todos os de as Carrouchas e todos de Rosende, porque moitas veces os veciños non queren ter o conectarse ao servicio cando teñen pozos que lles funcionan perfectamente. Por desgraza, vai a ser unha actuación que vamos a ter que pensar máis en ela de cara ao futuro, porque é previsible que haya máis tal, e a nós nos preocupan todos os núcleos, nos preocupa Pumadiño, nos preocupa os Casás, nos preocupa Vilariño, nos preocupa Ouxo, nos preocupa Sampaio, nos preocupa as Taras, e nos preocupan todos os núcleos que a maioría están na parroquia San Isidro que non teñen ainda abastecemento de auga, vale? Nos encargamos, xa o dixen varias veces, un estudio de agua para que nos dixera, porque nós o que queremos é facer toda a obra a vez e levar o bombeo hasta o límite con Ribeira e poñer un único bombeo. É dificultoso porque hai desniveles que van a obligar a levar a rede de saneamento a gran profundidade nun terreo onde non hai un estudio xeotécnico que non se sabe a dificultade que pode ter, leva o seu tempo. Tamén di que está aprobada a obra. Vamos a ver, nos levamos unha partida xenérica con varias posibles actuacións de 100.000 euros para levar o abastecemento. Podría chegar, non sei hasta onde, porque o abastecemento é máis barato, na maioría das estradas. Aquí non sempre, porque non hai cuneta en algunhas zonas e entonces non queda máis remedio que abrir a carretera co cal hai que repoñer o pavimento. En todo caso, non quero estenderme máis. Este goberno se preocupou por isto, este goberno está traballando neso, a concelleira actual de Obras recibirá todo o apoio pola miña parte como anterior concelleiro de Obras para que realice o proxecto o antes posible e podemos executalo. E xa o dixemos tamén públicamente que se non vemos que o saneamento se vai a retrasar e complicado que sexa, pois miraremos de meter a rede de abastecemento antes do próximo período de sequía. E nada máis, solamente comentar unha cousa. Non queda moi claro se o primeiro punto fala de licitar isto pola vía de urxencia, porque é o que expresan, ou parece expresar nos motivos. Nós creemos que esta obra non se justifica pola vía de urxencia porque non hai unha contaminación, non hai un peligro que se este dando que nos obligue, porque senón licitaríamos todos os saneamentos e todos os abastecementos de agua pola vía de urxencia e nos soltaríamos a lei a toreira. Hai outros momentos nos que sí pode ser oportuno, como por exemplo estamos intentando valorando facelo no caso do Conchido, porque ali estamos vertendo a ría por culpa, bueno, pois da mala instalación que existe ali, e aí pois sí que entendemos que está justificado. Vamos a votar favorablemente a moción. Portavoz do PP. Bueno, yo solo para rematar, es decir, todo está muy bien y correcto. Y en 16 años, pues miren, dejamos el 97% de la población, de los núcleos de población, y el 93% de las instalaciones. Si le parece mal, oiga, pero el problema es que ustedes en 8... pero es que ustedes en 8 años no han hecho nada a nivel de saneamiento. Es que es curiosísimo. Sí, hicieron 4 casas, fíjese que gran éxito. Pero bueno, no pasa nada. Si no pasa nada, pero mire, bueno, por favor, ese tema. Yo les agradezco que tengan ahora la urgencia en el punto número 1. No se trata de que lo saquen por urgencia, sino que lo hagan de la forma más rápida y hablamos, aunque solo sea del abastecimiento y de forma provisional. Porque miren, yo creo que no hay que esperar a que haya una sequía para que la gente tenga dificultades en tener agua en su casa. Hoy creo que eso es inaceptable. Entonces, aunque sea de forma provisional, que oye, es un coste nimio para una administración menos local y sobre todo cuando tenemos un remanente de 2.300.000 euros. Y es una moción, les recuerdo que ya la había traído el anterior portavoz del Partido Socialista, Teresa García. Ya la trajo. Ya se volvió a llevar en la legislatura pasada sin estar ella. Y ustedes incluso comprometieron. Entonces, oiga, parece muy bien los plazos, las dificultades, pero oiga, las cosas tienen que tener una diligencia mínima para que al menos los vecinos tengan unos servicios mínimos a los que tienen derecho, vivan o no, sean o no residentes de nuestro municipio. Porque es indigno ver a la gente coger agua como se ve. No es normal. Y oiga, y sobre todo lo que no es normal es que la solución a eso es tirar una tubería, aunque sea por la cuneta de forma provisional, 200 metros. No es normal. Que después el vecino tenga lo que usted quiera. Después tienen que cobrar lo que quieran, pero una administración local no puede dejar, aunque solo sea un vecino, sin agua cuando tienen la solución. El saneamiento es más complicado, eso todos lo sabemos. Darles agua. Llevamos 5 años para que le den agua. El año pasado fue un tema más escabroso porque realmente la sequía fue más intensa, pero este año están igual. Y ahora le decimos que
Oiga, eso que dice, yo me fío de su palabra, así como usted deniega de todo lo que dicen los demás sin pruebas, como lo que hace la manifestación que ha hecho hace un momento mi compañero Castro, usted lo niega todo sin pruebas. Él dice una cosa y usted dice, coño, no, Por favor, perdón, estamos fuera usted de dice tiempo. que él mintió, que es distinto, y para asegurar y afirmar que alguien miente, al menos hay que tener pruebas, ¿entiende? Pero eso es la diferencia de cómo son las cosas. Ahora, les agradezco que lo tengan en consideración, que lo hagan de forma rápida y a ver si eso es una realidad y no deja de ser, oye, buenas intenciones como ha sido hasta ahora. Vamos a proceder a votación. Eso le pido que se preocupe por todos sus vecinos que no tienen agua. Vamos no solo a, con los que por salen favor, a prensa. por favor, vamos a proceder a votación. ¿Votos a favor? Queda aprobado por unanimidad. Se levanta la sesión.